Son as 6 menos cuarto prácticamente e xa están vendo imaxe en directo hoxe dende Vigo. Esta cabalgata de Reis 2025 inevitablemente marcada pola meteoroloxía. Así que aquí estaremos contándolles en directo o que aconteza. Este será o noso punto central IFEBI en Vigo, onde lles iremos transmitindo o sentir, a ilusión dos nenos e das nenas, que xa ven que estou aquí rodeada de familias e que xa se está escoitando todo ese sentir que só traen os Reis Magos ás casas de todos os nenos e nenas. Pero dende aquí percorreremos moitos outros lugares e dende aquí contaremosles ao longo de toda a tarde tamén moitas cousiñas, por exemplo, variacións nos percorridos das cabalgatas de toda Galicia, tamén o mellor algunhas das cousas e actividades que temos preparadas. Verán diante de min que teño pois un dos clásicos que desfrutamos nestas datas, como é o roscón de Reis. Pois este roscón de Reis que nós temos aquí no programa especial e ten sorpresa. Digamos que xa trae un agasallo por adiantado. Iremos contando ao longo do programa e van a ver tamén en directo se hai alguén que se achegue ata aquí, ata Vigo, ata IFEBI, que é onde estamos hoxe desfrutando ao longo desta tarde. Tamén faremos algo moi especial que é característico das cabalgatas de Reis, como é, verdade, esa recollida de caramelos. Bueno, pois nós os chamámoslle Reto Caramelo Challenge e o que faremos é que os nosos reporteiros e reporteiras recollan o máximo número posible. Tranquilos, que non son para eles e para elas, son para os nenos e nenas, e despois veremos cal é o que máis conseguiu na súa cabalgata. E dirán vostedes, pero onde van estar o resto do equipazo que ten este programa especial Cabalgata de Reis hoxe na Televisión de Galicia? Bueno, pois imos xa situar a todos os compañeiros que hoxe xa lles digo, imos transmitir ese sentir ao longo da tarde. Por exemplo, en primeiro lugar, en Pontevedra está preparada xa a compañeira Carlota Mosquera. Ese de Pontevedra viaxamos ata Santiago, aí vai nos contar todo o que acontece na cabalgata a compañeira Fátima Pego. De Santiago viaxamos, por exemplo, ata Coruña. Pois na Coruña está Óscar Cruz. Por exemplo, se visitamos a cidade da Muralla, a cidade de Lugo, estará Miguel Mandallo, aí situándonos todo o que acontece na cabalgata. En Ferrol, Pepe Capelán. En Ourense, na cidade das Burgas, Tamara Pérez. E xa lles digo que dende aquí, dende Vigo, aparte de ir desgranándolle todo o que acontece e todo o que os nenos e nenas os nenos e as nenas están que non paran, como é inevitable no día de hoxe. Que tal ti? Moi boas tardes, Adela. Yujú, Lucía, que tal? O ambiente non é ambiente, é ambientazo. Hai nenas, nenos maiores, todos gozando dun día, dunha noite tamén tan ilusionante como a de hoxe. Eu estou tan ilusionada que ata teño as gafas un pouquiño empañadas, non sei se podedes velo dende a casa. E vouno pasar en grande porque xa vos digo, aquí hai animacións e unha cousa moi importante, eu vou ver os Reis Magos en persoa nun anaquiño, a Melchor, Gaspar e Baltasar. E xa vos dicía que hai moitas cousas, sobre todo vai haber caramelos. Eu teño aquí un caldeiro, este caldeiro enorme vai se encher de caramelos. A ver, porque aquí vai haber 4 toneladas de caramelos, a ver se son capaz de enchelo. E nada, que isto está sendo moi ilusionante, temos de todo e ímolo pasar genial. Aproveito para dicirlle a toda a cativada de Galicia, hai que portarse ben esta noite, ir cedo para a cama, porque os Reis Magos están agardando por nós. Un biquiño, vémonos! Pois claro que sí, os Reis Magos veno todo ata o último minuto do día, así que hoxe hai que ser vos. Adela ben seguro que, bueno, ese caldeiro vai acabar cheo, coñecendo a ela, que se vai meter aí polo medio dos nenos e das nenas, se vai ter unha chea de axudantes. Bueno, pois imos situarnos, por exemplo, nun dos primeiros puntos, se non me equivoco, creo que a hora de inicio da cabalgata da Coruña era ás 5 da tarde, así que xa levarán un anaquiño. Imos preguntarlle, que está xa vivindo ese ambiente, Óscar Cruz, como vai a tarde, como vai a cabalgata? Boas tardes. Moi boas tardes, Galicia, moi boas tardes, Lucía. Pois aquí estamos todavía esperando, agardando para empezar todo. Todo o mundo está preparado. Temos aquí os nenos atrás que están preparados tamén. A que estades preparados, nenos? Sí! Están preparadísimos porque teñen unha ilusión bárbara. Hoxe o Día de Reis, amigo, hoxe os Reis Magos van vir aquí a Coruña. Temos unha cabalgata, non, é un cabalgatón o do 2025 que temos preparado, que imos percorrer toda a cidade. 13 carrozas, 6 trens, temos de todo, amigos. Hoxe imos ter de todo e voume subir a todas as que poida. Así que quedadevos
aquí conmigo. Estes cubos que vedes é para coller caramelos. Vou ser o reportero que máis caramelos colla de toda Galicia, amigos, pero despois non os vou comer eu. Vou nos dar a todos os nenos que atope pola cidade. Imos ter moitas sorpresas. A cabalgata, temos a carroza da Televisión de Galicia, con moitas sorpresas, amigos, probablemente a máis bonita de todos. Hoxe celebramos tamén, temos a xente vestida que os figurantes do Ceo das Estrelas conmemorando o 40 aniversario da Casa das Ciencias, como 40 anos fai a Televisión de Galicia, amigos, verdade que sí? Pois hoxe imos celebrar os 40 anos de todas as cousas, da tele, da Casa das Ciencias, este cabalgatón, como bigotón teño eu aquí, amigos, imos celebralo, e aquí quedo. Na Coruña, Lucía, a tope. Moi ben, claro que sí, a tope todos. Iremos vendo entón como vai comezando, porque é verdade que en algunhas cidades axustaronse os horarios, noutras cidades axustáronse os percorridos ás circunstancias, principalmente pois por mor da choiva que nos acompaña hoxe en Galicia, pero non hai problema porque a ilusión mantense. E agora o que imos visitar é a cidade da Muralla, porque en Lugo leva por nome este ano a cabalgata Nómadas. Teñen 14 espectáculos, se preguntarán por que nómadas? Bueno, pois un pouco aludindo a eses reis magos que veñen dende Oriente, pero seguro que disto sabe moito máis Miguel Mandallo, que xa está en Lugo. Boas tardes. Que tal todo, Lucía? De verdade, estamos aquí en Lugo. Por agora a choiva aguanta un pouquiño. Temos as rúas atigadas de ilusión e de máxica, de maxia, e como ben distí, esta cabalgata chamase Nómadas porque fai referencia ás viaxes das súas maxestades. Está dedicada pois a todas esas persoas que como reis magos viaxan e teñen o camiño como forma de vida. Todos eses aventureiros como nós que estamos aquí a intemperie con estes cubos para recoller todos os caramelos posibles. Óscar, sinto moito, pero vou coller eu máis caramelos que a ti. E despois imos repartilos por todos os nenos porque, o sea, mirade, temos por aquí moitísima ilusión e maxia porque é unha cabalgata moi especial e con moitísimas novidades. Temos as 4 carrozas de sempre, as súas maxestades e a dos agasallos, e despois temos 14 espectáculos. Moitísimas persoas entre actores, actrices, músicos, van pois encher as rúas de Lugo, e atendede porque vanse repartir a cantidade de 1.500 kilos de caramelos. Non conto máis que senón quedo sen novidades. Un biquiño, vémonos en nada. Moi ben, pois iremos vendo entón como vai a cabalgata, como vai percorrendo esas rúas da cidade. E agora imos visitar a cidade das Burgas, porque se non me equivoco si que variaron o percorrido, incluso horario, alrededor das 6, se non comezou xa, estará a piques de comezar esa cabalgata de Ourense, e ali xa está preparada para vivila Tamara Pérez. Boas tardes. Que tal? Moi boas tardes a todo o mundo. Pois así é, son as 17:49 da tarde. Saúdo vos en directo dende Ourense, onde tamén temos posto, o igual que no resto de Galicia, un ollo posto nas carrozas e nas comparsas que estarán percorrendo as principais rúas da cidade das Burgas, e o outro pendentes das nubes, do ceo, da chuvia. O que sí que vos podo confirmar é que o que se respira aquí é un ambiente moi optimista e cheo de animación, polo que coido que, a pesar de que calquera chaparrón que poida caer, nada derribará esta ilusión que se vive no presente 5 de xaneiro e a maxia deste día. Efectivamente, vamos estar comentando ata o final do programa todo o que aconteza en directo dende Ourense. Ese percorrido variou por mor deste mal tempo que de momento está nos respetando. Esa chuvia é o meu desexo para hoxe, que por favor nos aguanta ata o final do programa para que os máis pequenos poidan disfrutar da maxia dos tres magos de Oriente. Pois claro que sí, ben seguro que o desexo de moitos para que todo o mundo poda disfrutar, e dá gusto ver esa imaxe sen paraugas. Bueno, a ver se conseguimos que ao longo da tarde siga sendo esa imaxe ao redor e ao longo de toda Galicia, e precisamente seguindo esa boa estrela, que ese é o lema precisamente da cabalgata que chega á capital galega, a Santiago de Compostela, e que tiveron que adiantar a onte precisamente por mor da previsión meteorolóxica que había para hoxe. 300 voluntarios fixeron o posible, e Fátima Pego non quixo perder detalle, non? Pois tarde máxica que estamos a vivir aquí en Compostela, xa o vestades a ver, estamos disfrutando xa da comitiva real, unha comitiva que este ano, unha cabalgata que este ano leva por lema a boa estrela. As 5 son as carrozas das que disfrutaremos esta tarde, as 3 dos Reis Magos, a da carteira real e a da boa estrela,
Lucía, que é a que vai abrindo a comitiva. Xa vedes, ilusión, risas, moito caramelo. Hoxe tamén temos o noso caramelo Chañes, a ver quen é capaz de recolectar máis caramelos ao longo destas cabalgatas, e moitos rostros coñecidos da Televisión de Galicia que pasarán hoxe por aquí, que estaremos con eles para ver como disfrutan eles esta cabalgata, este día da cabalgata de Reis. Tamén disfrutaremos con moitas familias que viven a súa primeira cabalgata de Reis, a máis especial sen dúbida. Todo eso e moito máis esta tarde aquí na Televisión de Galicia. Exactamente, temos así un programazo preparado maravilloso no que trataremos de facerlle sentir tamén a vostedes a ilusión os que nos estean vendo a través da pantalla dende as casas. E agora imos visitar a cidade do Lérez. Pois por que? Porque hoxe a verdade é que seguro que moitos dos personaxes e das personaxes tanto de animación como de moitas películas estarán ali situadas, e Carlota Mosquera, coñecendo, estará metida xa en algunha película como non podía ser de outro xeito. Boas tardes, Carlota. Dende Pontevedra temos aquí detrás unha das carrozas que desfilará hoxe por a cidade de Pontevedra. Entre elas, 6, ou seja, en total. E van ser historias moi diferentes, contos para que os máis pequenos atrévanse a soñar, e porque non tamén os máis adultos. Así como curiosidade, diremos que hai un primeiro tramo de 200 metros adaptado a pequenos e pequenas, e non tanto, con xente de hipersensibilidade acústica, é dicir, que esta é unha cabalgata na que vamos disfrutar todas e todos. E a ver cantos caramelos apañamos aquí en Pontevedra, na cidade, solamente entre hoxe pola mañán. E hoxe vanse repartir 2 toneladas de caramelos, brandos e non tan brandos, e sempre todos sin gluten. Xa veremos que isto é unha tarde estupenda para disfrutar todas en familia e atreverse a soñar. A ver se despois me pode subir a esta carroza de Alicia no País das Maravelas. Maravela, claro que sí. Pois bueno, veremos a ver o que... Vamos, non me cabe dúbida de que Carlota vai conseguir o que queira ao longo desta tarde, e a ver como vai o reto, que vexo que están aí os compañeiros todos, bueno, moi motivados para coller caramelos. Agora imos seguir viaxando por Galicia, e neste caso imos facer unha paradiña en Ferrol. Ali xa está preparado Pepe Capelán, ademais a cabalgata deste ano leva motivos relacionados co mar, motivos mariñeiros, e penso que serían todo un chisquiño, así que xa comezaría, non, Pepe? Boas tardes. Que tal? Boa tarde, Lucía. Boa tarde, Galicia. E aquí estamos, como ben dicías, en Ferrol, na cidade departamental. E, efectivamente, arrincou por mor desa previsión de mal tempo xa ás 5 da tarde, e nos estamos acompañando estas 10 carrozas que teñen temática mariñeira cos personaxes máis queridos da rapazada. Está o Peixe Nemo, está Bob Esponja, está, bueno, pues aquí vemos un cabaliño de mar, temos tamén barcos corsarios, piratas, e, por suposto, como en moitas cabalgatas de Galicia, repítese, os caramelos en glute para evitar calquer posible alerxia ou sensibilidade alimentaria. E xusto agora estamos atravesando esa zona que, como contaba a nosa compañera Carlota tamén en Pontevedra, pois aquí en Ferrol hai unha zona sen ruido, sen luces, para o que o público neurodiverso, para que todos e todas, dende a diversidade, poidamos gozar desta cabalgata de Ferrol. Nos imos seguir acompañando a comitiva real, que chegará máis ou menos dentro de unha horiña á Praza de Armas, ao Concello de Ferrol, e estaremos con algunha cara coñecida da Televisión de Galicia, non vos quero desvelar máis. E tamén vamos a apañar caramelos, xa veredes. Moi ben, pois iremoslo averiguando ao longo da tarde, que é verdade que hai moitas caras coñecidas que nos van querer acompañar en todos e cada un dos puntos nos que estamos hoxe situados para desfrutar da cabalgata de Reis en directo. E un deles é aquí, en Ifevi, en Vigo, onde xa lles dicía que tiveron que trasladar a cabalgata prevista para o centro de Vigo, precisamente por mor da choiva, como en moitos outros lugares de Galicia, que tivo que haber variacións, e ese reto, que xa vin eu, os caldeiros dos compañeros non estaban mal, pero o de Adela Bértolo é un caldeiro XXL. Eu xa non sei, 4 toneladas que teñen previstas para repartir aquí en Vigo. A ver que fas ti para recoller tanto e apañar tanto caramelo. Lucía, o caldeiro vouche ensinar despois. O caldeiro vouche ensinar despois, Lucía, porque acabo de atopar os Reis Magos non, o príncipe de Arabia, Aladín. Aladín, mirade, están entregando tamén cartas. Aladín, como estás? Perfectamente, aquí estoy como un rei. Xa vexo que estás cómodo. A ti tamén te entregan cartas os nenos e as nenas? Sí, tamén me entregan cartas.
aunque soy el rey Altrabán. Que che piden os cativos? De todo un pouco, muchos juguetes y todo un pouco. De todo un pouquiño. Bueno, xa vexo que tes aquí un séquito inigualable. A ver, que tal se porta Aladín? É bo xefe ou non? É bo xefe, a verdade é que... Mira, é que ben vestidos vamos, tennos aquí, bueno, pórtase xenial. E ten o elefante moi ben coidadiño, É que temos un elefante. Vinde comigo porque hai que velo, non sei se pode o meu compañeiro Paco enfocar aí o elefante, que a ver, como se chama o elefante? O elefante non teñe nome, pero podedes ponelo vos. Hai que bautizalo, Sí, hai que bautizalo. A ver, como lle podemos chamar? Por exemplo, podemos chamarlle renacemento ou regalo. Niña. Sí, porque dende Oriente ven. Dende Oriente, pois ímolo chamar renacemento o elefante, claro que sí. A ver, vou consultalo con Aladín. Queren chamar renacemento o elefante, pode ser? Pode ser, sí. Sí, é un bo nome. Vale, pois, chicos, unha cousiña, este elefante vai se chamar renacemento. Vale, gusta vos? Sí. Estades contentos porque ides coñecer os Reis Magos? Sí, pero os portugueses nos invaden. Os portugueses nos invaden. Mira, os portugueses son moi riquiños, pero mira, unha cousiña. Que lle pedides aos Reis Magos? Yo le pedí la Play 5. La Play 5. E ti que lle pediches? Yo buena suerte en el fantasy. E ti que lle pides? Un microscopio. Un microscopio. Xente de ciencias. E a ver por aquí, ti, que lle pides aos Reis? Unas Jordan 7 retroazules. Carai, pero isto é todo moi moderno. A ver. Ganar la fantasy una jornada. Carai, pois eu que lle pido eu aos Reis? Que lle podo pedir eu? Non sei. Un reloj. Un reloxo, é verdade. Pois nada, chicos, ímonos despedir. Seguimos buscando os Reis a ver se aparecen. Un saudiño. Pois claro que sí, como para non dicir que é un ambientazo que temos aquí, que seguramente irá medrando ao longo da tarde. Iremos conectando pouquiño a pouco para ver como vai a cousa e tamén todos eses caramelos que vai apañando, como ben dicíamos antes. Bueno, pois dende Vigo, dende Ifebe, imos viaxar agora ata a Coruña, onde xa antes conectábamos para ver como estaba o ambiente con Óscar Cruz. Imos ver agora, penso que se chegará seguramente o momento de que xa este máis cerca os Reis Magos, non? Sí, Óscar. Efectivamente, Lucía, aquí de momento todo sigue un pouquiño parado, estamos agardando porque os Reis Magos deben ter algunha cousa que facer, estaránse preparando. Pero eu estou aquí con estes nenos que están ilusionadísimos. A ver, como estades, nenos? Estades todos ben? Saudade e agarimo. Sí! Aí está, a tope, como estades? A ver, que é o que máis gañas tedes de ver aquí nesta cabalgata? A Baltasar. A Baltasar é o que máis ganas tedes de ver. A ver, e ti, que lle pediches aos Reis Magos? Que lle pediches a Baltasar? Varias cosas. Varias cousas como que? Un juego para la Nintendo Switch. Un juego para Nintendo Switch, mi madriña. A ver, que me querías ti? Que queres? 2 caramelos. Queres caramelos? Mira, pilla de que caramelos, porque eu, amigos, os Reis Magos ainda non empezaron a tiralos, pero eu xa teño por aquí. Los 2. Mira, chuches e caramelos, pillado por aquí, que eu xa teño, amigos, eu son o máis avispado de toda a Coruña, xa teño por aquí, mi madriña, como mete desas mans, A ver, pero dicidme que pedistes os Reis Magos ou algo. Mi madriña, isto non hai quen os sature, amigos. É así, os nenos queren caramelos e queren os Reis Magos. Temos por aquí a estes nenos coas cabalgatas, temos por aquí a xente toda. A ver esta nena que está aquí arriba, como estás? Bien. Tes moita ilusión por ver os Reis Magos, a que sí? Sí. Pues aí está. Logo douche caramelos, que agora xa me quitaron todos. E temos por aquí... Mi madriña, temos unha reiña maga aquí. Pero que fa... Estás con carameliños? Sí, claro. E logo que fixeches, Lucía? Lucía, veiga, amigos. Hola, que tal? Pois nada, eu como vin que podía que ser que chovera, collín o paraugas e dixo... E agora que se me ocurreu, vin o do caldeiro, fun correndo a por un, e entón eu vou facendo así, non sabes? Vou facendo así, arrimo. É perfecto. E é perfecto. E xa pillei,
Pero que Porque maravilla. estuveron facendo prácticas de lanzamento, é moi importante. A ver, a ti Non, os unha Reis cabalgata. A ti os Reis Magos, Lucía, ademais de caramelos, xa che trouxeron o mellor regalo do mundo, que foi a nominación pos-Goya. Claro, eu non podo pedir máis. Eu o resto todo que pedí xa foi para o resto da xente do mundo. Para o resto dos nenos galegos, para a familia, para os amigos. Que bonito. Home, Pero isto non o vas dicir ti nunca, pero vou non dicir eu. Eu aos Reis Magos voulle pedir que lle den o Goya a Lucía Veiga, polo amor de Deus. sabes que pasa? Que seguramente haberá polo menos outras 4 persoas que van a pedir o mismo. E entón os reis, eso teño que votar ao azar, casi, E vas quedar por aquí entón a recoller caramelos? Home, por suposto, para un día que podo, pois hoxe non traballo, hoxe estaba liberada, vou facer, e teño que andar, porque teño unha idade, non sabes? Entón eu vou ir acompañando a cabalgata para facer un par de kilómetros, que non, e coller os caramelos para despois repoñer as forzas. E que é o que hai que facer? Aí está, así, amigos, así é como se consigue unha nominación pos-Goya. Camiñando, nos quedamos aquí collendo caramelos. Os meus xa nos quitaron todos, pero Lucía... Mira. Seguimos repartilos por aí, amigos. Agora sí, arranca a cabalgata. Lucía Rodríguez, devolvemos a conexión a Vigo. Aquí quedamos, amigos, entre a neve. Que ben acompañado queda Óscar Cruz, claro que si, pois unha aperta moi grande e que o Gaia, sumámonos nós tamén a ese desexo que pediu Óscar e leve ese premio que é máis que merecido, claro que si. Agora seguimos viaxando, imos ata Lugo, antes xa dicíamos que precisamente esa calidade de ser nómadas e a destinada aos tres Reis Magos, e seguramente haberá moitísimo máis trasfondo que contar nesa cabalgata de Lugo, onde xa está Miguel Mandallo, non sei se xa terá caramelos no cubo ou non, pero bueno, iremoslo vendo logo da tarde. Lucía, isto de aquí segue valeiro, pero bueno, tranquilidade porque temos moitísimos protagonistas por aquí. Por exemplo, que temos? Que sodes vos? Somos pompeiros. Que facedes pompas, non? Sí. Ben, moi ben, moi ben. E que temos? Temos moitísimos animaliños tamén, un porquiño, un peixe, temos buzos, por exemplo. Mi mae, pero isto está ateigadísimo de xente, non? Sí, mucha gente. Cal é o teu rei mago favorito? Baltasar. Baltasar, que lle pediches? Caramelos? Caramelos. Pero por favor, é que mirade o ambientazo que temos aquí en Lugo, pero imos cos verdadeiros protagonistas, porque temos por aquí a uns rapaciños que xa lles botei o ollo, que teñen cara de pillos. Como vos chamades? A ver, comentádeme. Estamos en directo na televisión, Un saudiño a alguén? Hola, buenas, que tal? Como te chamas? A ver. Yo Samuel. Samuel, cal é o teu rei mago favorito? Baltasar. Baltasar. Por aquí cal é o vosso rei mago favorito? Alguén máis? A ver, Gaspar. E ti cal? Melchor. Melchor, moi ben, temos un pouquiño de todo. Que lle pedichedes aos reis? Yo a Baltasar un patinete. Un patinete? E, por exemplo, por aquí? Unha carteira. Carallo, para guardar os cartos, non? Temos cartos. Sí, moitos. Tocou a lotería, non creo. Non. Por aquí, que lle vamos pedir aos reis? Unha piscina. Pero por aquí, en Lugo imos duros, compañeiros. Que máis por aquí, a ver? Non sabes? Vivir sempre con mi familia. Ai, ven aquí, dame unha apertiña. Que bonito, por favor, que bonito, que bonito. Moi ben, como vedes, temos de todo, pero o máis importante, que lle ides deixar aos reis, porque teñen moitísimo traballo, teñen que comer. Galletas, non? Sí. Unha carta, a carta é moi importante, roscón. Roscón, con leite. Galletas e leite. Moi ben, leite e galletas. Compañeiros, xa vedes que por aquí en Lugo temos moitísima festa e aínda moito por contar. O sea que nada, vémonos nun anaquiño. Moi ben, o clásico do leite con galletas, verdade? Nos en Castro Caldelas deixamoslle sempre un cachiño de bica, polo menos que xa que traen cousas que leven algo tamén no bandullo, aínda que sexa autóctono. Bueno, dende aquí, precisamente, ata Ourense imos, porque hoxe Tamara Pérez está ali situada, hai un anaquiño que conectábamos e víamos que non había paraugas, así que iso é unha auténtica sorte por disfrutar da cabalgata e sei que xa, penso que xenciaches alguén por aí que che bote unha manco dos caramelos, non, Tamara? Claro, que é unha sorte porque seguimos disfrutando da cabalgata que está a piques de arrancar sen paraugas. Nos para facerlle animar un pouco aquí a todos os ourensás, compuxemos unha canción nun momentiño. A ver se vos gusta. 1, 2, 3. Xa veñen os Reis Magos, xa veñen os Reis Magos, camiñiño de Ourense. Oe, oe, oe. E bueno, aí quedamos, pero temos toda a tarde para seguir compoñéndolle a letra a esta panxoliña. E como xa sabedes, en todo Galicia hai unha competición, a do Caramelo Challenge, e temos estas dúas rapazas aí dispostas a xuntar cantos máis mellor, non? Sí. Sí?
Temos enerxía de abondo? Sí. Sabedes, o que pasa que, claro, mañá os Reis Magos van deixar os seus agasallos esta noite en todas as casas. Na vosa árbore haberá algún que outro ou portastes vos regular? Eu creo que va a haber. Sí? Sí. Tamén te portaches? Sí. Sí? E cal é o voso gran desexo para esta data? Pois un agasallo que levamos querendo moito tempo, pero que non podemos dicir. Ai, bueno, Secreto. é un segredo. Pois moita sorte, agardo que este debaixo desa árbore e igual non sabedes quen son estas dúas rapazas. Son as netas da nosa queridísima María do Ceo. Hola. Que ilusión me fixo coñecelas, e menuda sorpresa. Están cortadas. Bueno, normal. A artista que está máis acostumada a isto é a súa Bueno, avoa. a verdade é que sí, pero bueno, Cos netos. a ver, agora moito mellor. De pequena, a ver, nós non tiñamos moitas posibilidades para agasallos e tal, inda que o meu pai sempre nos facía algo manual, porque traballaba moi ben a madeira, entón sempre nos facía as camiñas para as momonecas, unha cadeiriña, aquelas cousas. E eu que teño na miña memoria, pero agora disfruto moito cas miñas netas, porque claro, imagínate, tanta ilusión, e por riba temos un pequeniño de 5 anos que é un amor. Ai, entón, claro. Todo ilusión nese fogar. Claro. Mira, ti ves de despedir un 2024 repleto de éxitos e de música e comezas o 25 do igual xeito. Igual. Agora estuve en onte, aí en esos que rematei os concertos de Nadal, e o día 7 estarei no Museo de Pontevedra, porque celebrando o 75 aniversario da morte de Castelao, e logo xa bueno, temos os fados do Castelo todos os meses aí en Maceda, este sábado, día 11, e logo día 12, pois xa me vou alá a Guardia facer un concerto. Pois aí te veremos, María, que tomen nota todos os que están na casa e despedimos con este ambiente porque xa vedes que aquí en Ourense está xa comezando esta gran cabalgata dos Reis Magos 2025. Moi ben, pois despois volveremos ata aí, ata Ourense, pero xa lles dicíamos que pois algunhas cabalgatas como de Ourense mudaron percorrido, outras tiveron incluso que mudar de día e adiantarse, pero os Reis Magos non quixeron deixar de visitar a capital de Galicia, Santiago de Compostela, e dende o principio ata o final estivo vivindo Fátima Pego. Pois aquí seguimos, cabalgata pasada por auga, pero non por iso se perde a ilusión aquí en Santiago de Compostela. Esta é a última das carrozas, a do Rei Baltasar, e aquí temos unha cantidade... Que tal? Como estades? Como estades a pasar? Ben! Collestes moitos caramelos? Hombre! A ver, eu levo uns cuantos aquí tamén, Ai! E que lle pedistes aos reis? Un patinete! Un patinete, moitas cosas! Moitas cosas! E cal é o vosso rei mago favorito? Baltasar! Unanimidade total, Hombre! Bueno, vamos a seguir por aquí porque temos unha chea de nenos, de nenas. Hola, que tal? Os pais como pasan? Como Moi ben! Os pais tamén, verdad? Sí, moitas gracias! Aquí en familia, o bonito é vivilo en familia. Que tal, corazón? Como estás a pasar? Muy bien. Que lle pediches ti aos Reis Magos? Un casimerito. Un? Casimerito. Un casimerito? Ai, teñome que actualizar, que eu quedeime na Barbie. Moitas gradas, pois pasadeo moi ben. Gracias. Temos máis por aquí. Hola, que tal? Ben. Como estades a pasar vos? Moi ben. Moi ben. Sí. E que lle pedistes aos reis? Eu varias cousas. Pois dime unha delas. Esqueceuseche. Eu non sei. É a máxia do momento. E cal é o vosso rei mago favorito? Melchor. Melchor, xa pasou. E temos por aquí, dicía que íbamos ver a moitos rostros coñecidos da televisión de Galicia e sin molestar, porque ahora está pasando a banda, temos por aquí a María Mera. Moi boa tarde. Que tal, como estades, compañeiro? Veixo que disfrutando aquí en familia. Eu sempre a tope, este día non se pode perder, é un día moi Ademais, especial. a Choi... Ui, que nos... Están nos a dar, van a dar... Ui.
Sabes que ademais estamos con noso caramelo challenge, levo o meu caldeiro con caramelos e despois vou no repartir, son para repartir. A ver se non cho rouban antes. Si, no, vou a protexelos. Como estades a pasar aquí en familia? Pois moi ben, a verdade é que un pouco disgustados porque xusto coincidiu coa choiva que leva todo o día aí aguantando, pero vaya, esta ilusión non se perde igualmente. Ilusión tamén como a que temos para anunciar que este domingo pola noite temos algo moi especial. Hoxe pola noite hai domingo, Día de Reis, pois na Liga das Cantantes Extraordinarias, Familias Extraordinarias, pois vou cantar coa miña pequena Lila que está hoxe aquí comigo. E é verdade que é a primeira vez, entón, bueno, pois foi un momento moi especial, non? moi especial. Tedes que vela porque ao final é un programa pois para estas datas en familia, onde tanto Blas como Lito, todos os que estamos na Liga traemos a familia e compartímola con todos vos. E Lila como pasou cantando con mamá? Como pasaches con mami cantando? Gustouche? Sí. Gustouche cantar con mami? Sí. Sí. Que foi o que máis se gustou? A canción que era de Shakira, porque podemos adiantar que é unha canción de Shakira. Sí. Gustouche a canción? Sí. Pois hoxe non nos podemos perder. Domingo á noite, todos plantados para ver a Liga das Familias Extraordinarias. Disfrutade moito, María, familia. Gracias por acompañarnos. Gracias a vos, espero vos esta noite, non faltedes. Efectivamente. E nos imos seguir por aquí, porque aínda chove un pouquiño, pero temos que seguir con noso challenge de caramelos. Temos que recoleitar moitos caramelos que despois na Praza do Obradoiro, cando cheguemos ali, repartirémolos. Que tal o estamos a pasar? Bien. Mandamos un bico á familia que nos estará vendo pola televisión de Galicia. Ala, que nos trae moitas cousas os reis, verdad? Sí. Pois ala, aquí quedamos disfrutando da cabalgata de Santiago de Compostela. E nos, mentres tanto, seguimos desfrutando de esta cabalgata de Vigo, que xa están vendo as imaxes. De verdade que é unha auténtica maravilla poder ver esas caras de ilusión, eses ollos de expectación co que estes nenos e nenas están pois mirando, porque xa están aquí, dende logo, visitando Vigo, Melchor, Gaspar e Baltasar. Así que iso penso que é a imaxe que estamos vendo por toda Galicia, por todos os puntos que hoxe estamos visitando. A verdade é que o trasfondo importante de todo isto, que os nenos e nenas nunca perdan esa ilusión, esa mirada, esa ollada que están desfrutando hoxe. Bueno, pois dende este punto onde nos atopamos, viaxamos de novo ata Pontevedra, porque antes xa me estaba algo adiantando Carlota, verdade, Carlota Mosquera, que estaba preto de visitar o País das Maravelas, como ella dicía, ella chamaba, que me explica un pouco máis disto que é o que imos atopar hoxe en Pontevedra, entón. Estamos en Pontevedra, caramelazo limpo. Eu non quero decir que estamos aquí cun pequeno challenge de caramelos. Parece que Pontevedra vai ser o absoluto gañador, si ou non? Aquí a xente está empregando incluso a técnica do paraguas. Podemos ver a carroza de Alicia no País das Maravelas. Aquí. Mira, que estos nenos hasta me van a dar en van, verdad? Ai, ainda que non nos debemos de fiar demasiado. De que é esta carroza? País de las Maravillas. No, pero ti vas de... Bueno, a caramelazo limpo. É o que vou facer con estes caramelos, como hai tantos en Pontevedra, vou nos repartir. A ver, amigos, eu quero me sentir tamén como os que van nas carrozas, estos nenos e nenas que xunto as tantas carrozas que van e as animacións conforman a cabalgata de Reis de Pontevedra, unha das máis esperadas e, dende logo, unha das máis carameleiras. Vemos que detrás deles circulan xa a banda municipal de Pontevedra, seguidos do que máis ou menos sempre vemos cando entramos no mundo da Alicia no País das Maravillas, que é o coello branco, polo cal caemos nesa madrigueira. A ver, estes nenos de aquí, cantos caramelos vades coller hoxe? Todos los que podamos. Todos los que podamos. A que estamos aquí para esperar a quen? A los Reyes Magos. Anda, e cal é o vosso favorito? Melchor. Tivo que pensalo, está ringuido a cosa. E o teu? Melchor tamén. Melchor tamén. Hai que pedirlle entón, cando chegue Melchor, que imos berrar. Viva o rei Melchor. Sí. Vale, pois o que sexa. Xa quedes con eso. Agora mesmo estamos vendo os coellos, que son os que siguen a Alicia no País das Maravillas. Vale. Ai, mira, está chegando aí a estrela de Nadal, que foi a que levou as nosas majestades os Reis Magos ata Belén. Hoxe celebramos esta Epifanía e en Pontevedra xa vedes que estamos ben
cumprido. Seguiremos informando de como avanza a cousa nesta de coller caramelos na cidade de Pontevedra. Bueno, pois non será por caldeiros, que leva dous, Carlota, así que iremos vendo ao longo da tarde se se van enchendo, e como xa dicimos, non son para nós, non son para os nosos reporteiros e reporteiras, senón que despois repartiremos, pois o mellor entre o que collera menos, ou demais. O caso é repartir entre os nenos e as nenas para que leven para casa tamén eses doces. Dende aquí, viaxamos ata Ferrol, porque hoxe está situado ali Pepe Capelán, e ademais, polo que teño entendido tamén, moi ben acompañado, hoxe da gusto como estamos, Pepe? Que tal de novo, Lucía? Pois aquí estamos neste percorrido con esta... Bueno, estamos en fondo bikini acompañado a un dos personaxes máis queridos dos nenos, que é Bob Esponja, e estamos buscando caramelos. Si seguimos camiñando e acompañando esta comitiva real, vamos a ver rapaces e rapazas, pero non o perdas, porque, bueno, se non nos mancamos... Mira, temos aquí estes nenos, que tal? Vos queredes caramelos? Sí. Mira, de que veñen aí, cal é o vosso rei preferido? A ver. Gaspar. Por que? Non sei. Porque é o que máis mola, non? E de personaxes así mola che Bob Esponja? Sí. Pero que o Nemo tamén, non? Sí. Tamén ven aí atrás. Bueno, pois eu deixo estes nenos e nenas apañando caramelos porque a verdade é que non teño o meu caldeiro, porque conto coa axuda dun paxe real, por así dicilo, que estou intentando chegar á procura del, a ver se non nos mancamos. José Luis, o meu cámara, hoxe ten que cobrar un plus de peligrosidade. Estamos chegando xa a unha zona un pouquiño máis... Que tal, saudade, que estades saindo en directo na Televisión de Galicia? Mira, vente por aquí, José Luis. A ver, o meu paxe real, que veña para aquí, ali vai, ali o vai. Non sei se podedes ver, mirade para aí. Mirade canta xente, que tal? Mirade quen é o meu axudante real, Fran Nogueira. Que tal? Que tal, Fran? Como está? Estou enchendo todo. Está. Presentador, actor, un dos galáns de moda da Televisión de Galicia. Non máis que a ti, non máis que a ti. Na cabalgata da túa cidade, de Ferrol. Estamos felicísimos. Coñecín a Bob Esponja, todo. Bueno, cantos caramelos levas? Mira, levo moitos, pero dame igual, eu reparto. Veña! Bueno, e como vive un ferrolán de pro? Mira, a miña profesora de galego. Aprobaba, era dos que aprobaba ou non? Era moi bon. A miña profesora de Boísimo. Isto só pode pasar aquí na cabalgata de Reis da Televisión de Galicia. Fran, que nos podes contar para este 2025? Que lle pides? Bueno, este 2025 vai ser un ano de reencontros, de xente querida. Este ano vai ser bo, Pepe, vai ser moi bo. Eso espero. Sí. E mira, unha cousa que non sabe moita xente que nos ve na Televisión de Galicia. Será o ano no que por fin poidamos ver a vena cómica de Fran Nogueira, que eu coñezo dende fai anos, pero que a xente aínda non o descubriu de todo. A verdade é que Pepe máis eu coñecémonos sobre todo por ser tipos serios, verdade? Ser tipos serios, ser concienzudo. Eu penso que sí, espero que sí. Animaraste a facer monólogos por fin? Me digo eu. E ti temos que facer algo, Pepe. Pois veña, deixámosvos que nós vamos a seguir apañando caramelos, que non son para nós, non son para nós. Bueno, dá gusto, verdade, chegar a estes lugares e incluso tamén atopar a xente coñecida. Pois claro que sí, moitas grazas tamén por acompañarnos, e nós o que estamos hoxe falando, por suposto, é de que hai ilusión. E os protagonistas, pois non podían ser outros que os máis cativos e as cativas da casa. Como imaginarán, pois levarán semanas, pouco parece, seguramente meses moitos, pedindo xa o que queren para esta noite de Reis, non? Pois a ver que lle piden a Melchor, a Gaspar, a Baltasar, cal é o seu favorito e demais. Bueno, pois nós con esta cabina máxica dos desexos fixemos un pequeno resumo de algúns dos desexos pois máis pedidos polos cativos e cativas. Hola. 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 Que queredes que vos traen os Reis Magos? A ver, déjame pensar. Pois... eu non sei. Un Lego ou así. La PlayStation 5 y una Nintendo de regalo. Pero que te gomas toda a gente que se pensa. O meu desexo é ser feliz. Que ides facer agora en vacacións? Ir á playa.
Pois xogar ao fútbol, jugar con os meus cans, visitar a Papá Noel, xogar cos meus primos. Que queredes ser de maiores? Os dous futbolista profesional. Eu escritor de cómics. Eu policía. Unha profe con niños con discapacidades. Eu profesora, porque así me comunico con mi padre e con mi padrino, que son los dos sordos. Eu xogador de fútbol. Messi, Lamine Yamal. Eu quero ser veterinaria. Navidad, Navidad, dulce Navidad. Burriquito sabarero, voy camino de Belén. Navidad, Navidad, dulce Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Que lo pases bien. Chao. Igualmente. Hasta luego. Hasta luego. Ai, que lindiños que son. Bueno, estamos vendo as imaxes que temos hoxe preparadas aquí dende Vigo. Por exemplo, viron ese dragón cheo de globos. Pois son 70 metros de globos, así que quen tivo que hinchalos levoulle un anaquiño de tempo. A verdade é que hai moitísimas actividades aquí en Cebi, en Vigo, que dá gusto, verdade, vir, polo menos, pois a resguardo da choiva e podendo disfrutar con tranquilidade desta cabalgata de Reis de Vigo. E precisamente, buscando xa, porque xa me veñen ata aquí os cativiños dicindo, oye, pois pregúntame, ademais, digo, non te preocupes, que teño a Adela Bertolo preparada por aquí a pé de, como que diga, a pé de pista, a carón dos Reis de Melchor, Gaspar e Baltasar, precisamente para iso, para ver como vai ese ambiente e tamén apañando carameliños. Xa veñen os Reyes, cosen aguinaldo, o ambiente vai de maravilla, xa vedes que ben rodeada que estou, xente ilusionada, familias enteiras, o meu carón, que hai ganas de que veñan os Reis? Sí, moitas. E que lle pides? Pois lle pedí unha barra de ballet. Unha barra de ballet, moi ben, e ti que lle pediches? Uns patins. Uns patins e ti? E roupa. Roupa, e a ver as nais, a ver, que se lle pide aos Reis? Felicidade, amor, moestarcos e saúde. E saúde que non falte. E a ver como está sendo esta cabalgata, as carrozas maravillosas. Preciosa, preciosa, todo moi, moi, moi bonito. Isto é unha maravilla e aquí están os camelos dos Reis Magos e os seus paxes. Que maravilla, mirade que bonitos son. A ver, cantos globos teñen os camelos estes? Pois 2 millóns de globos. 200 millóns de globos. Mima, estes camelos de que se alimentan? Pois de zanahorias, froita, palla, o que encontran no camiño. Están ben alimentados. Pero unha cousiña, alimentanse de cenorias, de froita, de palla, pero eu creo que estes camelos alimentanse tamén de caramelos. Onde está o meu caldeiro? Mirade aí o meu caldeiro. Ai! A ver, sei que aínda me quedan enchelo, non? Pero eu creo que vou conseguilo, non sei. Ben. Creo que podes. Non terás ti un caramelo por aí escondido? Non temos. A ver. Nada. Vou preguntar por aquí. Ai, mira, que guapo me está. A ver, non terás aí un caramelo escondido por aí? Sí, verdade. Debaixo do refaixo. Oh, 2 caramelos. Porfa, tesmos que dar. Conseguido uno poñer no caldeiro. Aí vai. Un aplauso para min. Ole! E a ver por aquí a xente. Un aplauso. Que se note que estamos de festa. Que maravilla. A ver por aquí, ¿cómo estamos? ¿Cómo pasamos aquí? La estamos pasando bueno, delicioso, de los Reyes, muy bueno. Pasámolo delicioso, eu continuo aquí na procura dos Reis Magos. Ata loguiño, un saúdo.
Pois sí que se vai enchendo xa menudo caldeiro que leva de la Bértolo. Ata me chegou aquí algún caramelo que xa me lanzaron, así que nada, despois botareicho no teu caldeiro e xa así repartes entre os nenos e niñas que o mellor, por exemplo, cheguen tarde e non lle cheguen os carameliños. Bueno, pois nos daremoslos sen problema ningún. E ademais din os rumores, así que isto, Óscar Cruz, que tome nota, que na Coruña uns dos que máis caramelos botan é esta carroza que levan habitualmente os bombeiros. É seguro que este home xa tomou nota e chegou xa talín. A que sí? Boas tardes, Lucía. Agora sí que sí. Agora estamos no meollo, estamos na carroza dos bombeiros. A ver esa xente aí, vamos aí. Aí temos os bombeiros. A carroza que máis caramelos reparte de toda a Coruña. É certo isto? Como te chamas? Bueno, son Cupeiro, bombeiro da Coruña. Pois sí, aquí caramelos temos para aburrir aquí. Mira como está a xente, como están os nenos mandando caramelos aí á calle. Encántame como canta a xente eses bombeiros que tiren caramelos, non? Este é o cántico xa habitual. Home, ese xa é mítico aquí na Coruña ese canto. Que barbaridade, estamos nun punto estratégico, amigos, porque aquí está todo o mundo neste currunchiño, están todos pedindo aquí caramelos e xa vedes como temos aquí a esta comitiva real tirando os caramelos. A ver, cantos caramelos tedes previsto lanzar hoxe? Uf, eso é impredecible, porque mira... Aquí debe haber, mira, unhas 100 caixas. Pero despois na Plaza Pontevedra ainda nos dan máis. O ano pasado non os dimos tirado todos, o ano pasado. Pois non vos preocupedes porque os levarei. O que está sendo increíble é a xente, por favor, aquí está a xente, non sei se escontades. Eses bombeiros que tiren caramelos, é unha barbaridade. Pero o que non vedes vos é como o que temos que facer aquí porque estamos surfeando a carroza. César está de feito que é o cámara. Mirade como me vou caendo aquí. É peor que estar en barco isto, pero é a maxia de todos os anos, verdad? O sea, a felicidade dos nenos aquí, todos xuntos aquí na carroza de bombeiros. Pois imos falar aquí con un neno. Ven por aquí, amigo. Como te chamas ti? Me llamo Paulo. Paulo. Paulo, xa viñeches moitos anos aquí a carroza? Sí, 3 anos. 3. E ti que pasa, que o teu pai é bombeiro ou algo? Sí, meu pai é... E ti quererás ser bombeiro tamén de maior? Está na cabeza. Está na cabeza? Pediches para os Reis Magos ser bombeiro de maior, estar forte como teu pai? Ojalá, pero... Pedí, por exemplo, un par de libros. Un par de libros? Moi ben, hai que ler, iso é. Sí. Me encanta ler. Pois aquí temos canteira de lectura e canteira de bombeiros. Imos por aquí tamén, que temos aquí un ataviado de bombeiros. Estou que caio todo o rato. Como te chamas? Lucas. Lucas, que che parece toda esta xente que tes aquí pedíndoche caramelos? É un espectáculo porque é moita xente e os caramelos se non chegan vaise pelear ao final. Ao final pelexas a xente, non? Sí. E ti tamén repites este ano na carroza dos bombeiros? Sí, é o segundo ano que veño aquí. E que queres ser de maior? Quero ser futbolista. Futbolista e chámase Lucas, amigos, como mellor xogador do Deportivo. Así que nada, aquí me quedo repartindo caramelos. Como vedes, eu teño o capacho xa cheo, vou ter que ir abrindo o segundo. Así que, amigos, vou coller uns cantos carameliños máis e surfear as ondas coa carroza dos bombeiros. Moitísimas grazas, amigos. Eses bombeiros que tiren caramelos! Eses bomberos que tiren caramelos! Pois sí. Menudo ambientazo, como cambiou con aí na Coruña. O que máis me gusta de todo isto é que seguimos sen ver paraugas. Bueno, vimos algún paraugas do revés para coller caramelos, pero non está a chover, así que iso é magnífico e maravilloso. E nos, bueno, pues xa tivemos algúns convidados, por exemplo, na Coruña estivo Lucía Veiga, estivemos en Santiago con María Mera, tamén con María Doceo en Ourense, Fran Nogueira con Pepe Capelán en Ferrol. Estou segura de que a Miguel Mandallo non se lle vai escapar ninguén que vexa aí que sexa unha cara coñecida desta casa. A que sí, aí en Lugo. Lucía, problemas do directo, por agora non temos a nosa convidada extrera, pero mirad o que temos por aquí, a verdade que estou, hai un masaxiño por aquí, a verdade que moi ben. Quero que miredes como levamos o cubo, esperade, porque mirad, vou lanzar uns poquinhos de caramelos, así, agora sí, ala vai, mira por aquí tamén, mira que bolsiña, así, moi ben, teño máis, teño que quedarme con algúns que eu teño tamén familia, a ver, cantos queres? Veña, ai, mi madriña, pero ti levas moitos, que lle pediches aos Reis Magos? Nada? Por que? Non sei, olvidouse. Non che gustan os Reis Magos? Sí. Que lles vais deixar este ano?
para que coman algo. Natillas. Natillas. Xa vedes que temos un pouquiño de todo por aquí. Por favor, que llevades de deixar aos Reis Magos esta noite? Leite con galletas. Ai, segue o roscón. Como vedes, segue o clásico. E imos ver un pouquiño desta cabalgata, non? Desta cabalgata de Lugo, porque, como vedes, temos moitísimos espectáculos. Como ben dixemos, 14 entre músicos, espectáculos circenses. E o máis importante, temos 4 carrozas, a dos Reis Magos e unha de agasallos. Por exemplo, por aquí. Ahora con unha foto non, mira, estamos en directo na Televisión de Galicia. Fran, queres dicir algo importante? No, Mucha salud para todos y buen 2025. Ese aí, choca aí, neno. Eso es, moi ben, aquí temos de todo. Que pasou? Non, agora fotos non, chicos, que estamos na cabalgata e quería explicarvos un pouquiño por que o título desta cabalgata, Nómadas, porque ben falamos de que facía referencia ás viaxes das súas majestades. Pois ben, fai moitos anos os Reis Magos fixeron unha viaxe hacia Belén, non, para ver ao Niño Xesús con María e con Xosé. E dende aquela, pois, esta noite reparten moitísimos agasallos a todos os nenos do mundo, dende Lugo ata Coruña, ata, bueno, Madrid, de todos lados. Pero, mira, isto que? Ai, esto... Non sabes? Non frena, non frena, mi madriña. Non lle puxe nome aínda. Non? No. Temos que poñerlle un nome. Pois poñémoslle Velocíclope. Velocíclope? Porque é un cíclope super veloz. Compañeiros, con isto eu... bueno, eu marcho que aquí péganme. Ándate con ollo, non vai a ser que por riba leves. Bueno, despois volveremos, de verdade, que vemos como vai descorrendo esa cabalgata de Lugo. E dende Lugo imos ir ata Ourense, porque xa vimos técnicas de todo tipo, que se os caldeiros, que os que levamos nós tamén, que se os paraugas, que se as bolsas. Hai unha chea de técnicas para coller e apañar caramelos, non tomar a pele. Hai moitísimas técnicas e todas son válidas para gañar ese caramelo challenge, pero aquí estamos encantadísimos da vida porque pese a que había moitísima chuvia que ameazaba con estragar esta gran cabalgata de Ourense do 2025, a verdade é que, como vedes, seguímola disfrutando sen paraugas e ademais con calorazo, que os sei non poño a bufanda. A ver, como están por aquí? Como están vostedes? Están de maravilla, porque claro, os Reis Magos do Oriente chegaron a Ourense e tiñamos moitas ganas de velos. Sí! Pero tendes cara de pillos, portastes vos ben este ano? Sí! Decideme a verdade, algunha trastada fixeste? Sí. Tamén? Sí. Bueno, pero non pasa nada, porque algunha pequeniña, pois non pasa nada, verdade? Sí. Tendes algún desexo, algún agasallo que teñades ganas de pedirlle aos Reis Magos que vos los deixen esta noite no árbol? Sí. Muchos regalos! Non ides dar a aberto regalos, ides acabar coas maus, madre mía. E vou vos a presentar a outro gran Rei Mago, o Rei de Ourense. Eu diría que o Rei do Enoido de Ourense, o meu queridísimo Paco Gallego, que tantas veces ganas tiña de verte, de verdade. Que tal? Oye, mira xa cantos caramelos collemos, Xa vexo, estamos no Caramelo Challenge, en Ourense estamos facendo un moi bo traballo. Moitos. Oye, escoita, mira, todos estos collemos xa, despois xa vámonos a repartir entos pequeniños, Veña, non eres Gaspar, pero podes o repartir. Veña, adiante. Eses caramelos pros máis pequenos de Ourense que polo que dixeron, pois portáronse bastante ben. E polo que vexo, Paco, ti coa mesma boa enerxía de sempre, que sempre nos transmites. Isto que non falte nunca. Oye, que ambientazo, encántame a cabalgata deste ano, que ben que non chova, non? Verdade, que estamos a disfrutar, pero o 100% gracias a estas nubes que están aí paradiñas, pero que non nos están a facer a faena. 21 comparsas, entre a cabalgata, as carrozas, a animación, é unha maravilla. Todo está perfecto, Ti que és daqui de Ourense, camiñas habitualmente por estas rúas, como estás a ver o ambiente? Vexo, a xente está volcada totalmente, os nenos, encántame esta ilusión co que están vivindo de ver os Reis Magos. Oye, que veñen en camellos, que é todo un honor, non? Que traelos en camellos. E bueno, eu tamén estou vivindo, pois, recordando esos vellos tempos, non? Cando era pequeniño, non? No meu pobo, que pasaba esta noite. Pois mira, iba precisamente nos a terminar de cenar, sabes o que facíamos? Íbamos a cantar aos Reis, pois, por os veciños, petábamos nas portas e dicíamoslle, mira, queredes os Reis e tal, e nos dicían ou sí ou non, entonces despois a cantar os Reis entre todos os grupos que íbamos bueno, dábanos aguinaldo, pagábanos e xuntámonos unhas perrillas, Oye, que ben, pois nada, Paco, moitísimas gracias por atendernos, verdade, tiño moitas ganas de estar contigo. Eu tamén, recordando os vellos tempos, verdad? Que sí, pois un placer. Seguimos apañando caramelos. Venga, seguimos, vamos alá. Chao.
Xa está, gracias, cariño. Aí está, pois seguiremos apañando ao longo desta tarde, como non, claro que sí, a verdade que hoxe tamén é un día que seguro que se seguirá esa tradición de ir cantando os reis, moita xente seguramente seguirá vivindo esa tradición. Bueno, pois nós o que fixemos tamén de alguna maneira ir seguindo as tradicións por toda Galicia. No caso de Compostela, pois o que fixemos tamén é adiantar un día a visita da nosa querida Fátima Pego a esa cabalgata, porque non houve outra, adiantaron a onte e quixemos vivilo tamén, esa chegada dos Reis Magos á praza. Pois xa estades a ver momento máxico no que chegan as súas majestades á Praza do Obradoiro aquí en Compostela. Agora mesmo está a alcaldesa dándolle as chaves da cidade e nós temos por aquí a moitos nenos emocionadísimos. Hola, estás chamando por Melchor. É o teu favorito. E xa lle entregache la carta? Sí, ui, estás dubidosa, non me digas que non lle entregache la carta a Melchor. Seguro. Se non berra llora moi forte, o que queres que che traia, vale? Porque ao mellor ainda está a tempo de levarcho, que ele é máxico. E por aquí temos máis nenas. Vas lle dar a carta a Melchor? Sí, claro, queres que lle deu? Sí. Vale, ti tranquila, confía en min que todo o que haxa nesta carta vai che chegar pola noite. É o teu favorito, Melchor? Sí. Sí. E que lle pediches? Que hai por aquí? A ver, adiántame así algo. Un Rotus. Un Rotus, bueno, moi ben, para dibuixar moito, para pintar, gustache pintar? Moito. E por aquí que lle pediron aos reis? Unha cadena cunha M. Hola! Como te chamas? Mauro. Mauro, claro, pero iso que es unha cadea cunha M. Vamos ver por aquí, pois a ver se che atrae, a ver se hai sorte. Hola! Que lle pediches por aquí aos reis? Que lle pediches aos reis magos? Ai, non sabemos. Cal é o teu favorito, Melchor, Gaspar ou Baltasar? Melchor, pois teno diante, disfruta moito dele. Por aquí, que lle pediches ti aos Reis Magos? Muchos juegos. Moitos xogos. E cal é o teu favorito? Gaspar. Gaspar, pois ven agora, está a picas de chegar aquí ao Obradoiro. E por aquí, máis, temos aquí os pais. Como están a vivir os pais esta cabalgata? Moi ben, mollados, pero emocionados. Estaba pasando ben ela tamén, non? Claro, sí. Cal é o teu favorito, Melchor, Gaspar ou Baltasar? Baltasar, pois ven aquí, anda por aquí xa. Pois agora teño un cometido, que por aquí deronme unha carta, teño por aquí, así que nada, vou a intentar darlle aos Reis Magos. Pois ollade como temos hoxe IFEBI en Vigo, porque está teigadiño de nenos, de nenas. Ademais, non só eles van poder ter ese privilexio de falar con Melchor, Gaspar e Baltasar aquí en Vigo, senón que penso que nós tamén o faremos, poderemoslle facer esas peticións in situ, achegarnos ata eles e, bueno, pois de alguna maneira ser os de última hora, os que chegamos aí no último momento para facer esas peticións de eses agasallos ou eses vos desexos aos Reis Magos, que por iso mesmo fan maxia, porque a todos os corazóns chegan, por suposto que sí, ao longo do día de hoxe. Iso será ao longo da tarde, xa lles digo que queda moito por diante, xa non só dende aquí dende Vigo, senón en todos os puntos nos que estamos espallados hoxe por Galicia, así que neste momento, se lles parece, conectamos de novo con Pontevedra, onde está Carlota Mosquera, nese mundo de fantasía precisamente no que hoxe está inmersa. Melchor. Lo tenéis clarísimo. Yo creo que se dice, yo creo que lo sé porque es el primero que se dice. Primero que se dice. Será el mayor. Sí? Non sei se estamos escoitando ben a Carlota agora mesmo. Bueno, non pasa nada, recuperaremos seguramente esa conexión porque ela antes ia perseguindo ese coello de Alicia no País das Maravillas e o mellor quedou polo camiño. Non pasa nada, que conectaremos, como digo, con ela nun anaco, que tamén teremos que volver conectar con Lugo, porque ademais xa quedou aí Miguel Mandallo en amosarnos quen é esa convidada especial ou ese convidado especial que ten guardadiño para dentro dun anaquiño, que a verdade pois non é para menos para poder facer iso. E ademais, outra cousa importante que lles dicíamos antes, hoxe temos dous retos por diante. Un deles é ese Caramelo Challenge que están facendo todos os reporteiros e reporteiras en cada un das conexións, tamén aquí en Vigo. E outro que só temos nós, aquí guardadiño, é ese Roscón de Reis. O Roscón de Reis é algo que, bueno, que seguramente moitos estarán disfrutando xa nas súas mesas, incluso de merenda, ou se non será mañán pola mañán, probablemente para almorzar. Bueno, pois o noso Roscón de Reis de hoxe o que ten é sorpresa. Xa non só un sorteo especial, senón que teremos que tirar
depender do azar ver quen vai escoller o anaquiño axeitado ou non. Iso será tamén ao longo da tarde, xa lles digo, non só aquí en Vigo, senón con algúns dos convidados que se van a chegar ao longo da tarde, que eu tamén terei algunhas caras coñecidas. Bueno, pois neste momento, xa facendo esa recapitulación do que temos preparado no programa, imos facer viaxe ata Ferrol, porque Pepe Capelán estaba aí metido no medio de todas as carrozas que hoxe xa lles dicíamos teñen motivos mariñeiros, motivos relacionados co mar. A ver que ten por aí guardado para contarnos agora. Pois xa conseguimos sair do tumulto, Lucía. Por fin nos ausentamos un pouquiño, relaxámonos e achegámonos ata case por donde ven o percorrido da cabalgata, pero estamos agora nos xardíns do Parador Nacional de aquí de Ferrol e estamos con unha convidada moi especial. Ela é Cristina Rendueles. Boa tarde, Cristina. Boas tardes. Bueno, ela vive o Nadal dunha maneira moi especial aquí en Ferrol. Vemos que está con 3 dos seus 5 fillos, Cristina? 5 fillos, sí. Como se vive o Nadal con 5 crianzas na casa? Supoño que a ilusión multiplícase xa non por 5, por 1000. Pois sí, é moi bonito, é indescriptible verles a cara de felicidade e satisfacción e vivilo xa con un cativo, xa é moi agradable para canto máis con 5. Claro, e tivemos que ausentarnos do percorrido da cabalgata da comitiva real porque realmente vos estades facendo un papel moi importante aquí en Ferrol, que é que estades traballando no Belén. Sí, os meus nenos son os que, bueno, están perdón. Os que faltan, que son os dous, non? Faltan os dous maiores, que están no Belén de Alfredo Martín, un Belén moi emblemático aquí na cidade, participan as dúas rapazas de narradoras e os meus cativos de Move Figuras. Vale, pois, estános dicindo que está Carlota xa lista en Pontevedra, me parece. Non marches, Cristina, que nós queremos seguir coñecendo máis un pouquiño dese Belén. Así que nada, nós non nos movemos daqui de Ferrol, vale? Moi ben, bueno, pois seguiremos atentos, conectaremos de novo con Ferrol dentro dun anaquiño, pero antes o que si faremos é recuperar esa conexión con Carlota Mosquera, que estaba en Pontevedra, xa lles dicía, hoxe plagado Pontevedra de fantasía, porque son precisamente pois a ilusión que temos moitas veces cando vemos os debuxos animados e os contos. Bueno, pois Carlota está inmersa nun deles, non si? Estamos para repartir caramelos aos nenos. A ver, quen foi bo este ano? Non só estamos para repartir os nenos e as nenas vos, senón que tamén estamos para dar carbón aos que non se portaron tan ben. Cariño, que ti portaste ben? Ou vanse traer carbón? Muy bien, yo creo que me he portado muy bien y mi primo también. Vale, que se portou mellor, tío ou tu primo? Di a verdade, difícil, Uy. Yo creo que mi primo se portó muy bien, es muy bueno. Es un ángel. Que foi o máis bonito que fixeche este ano? Como te chamas? Me chamo Lorenzo e o que máis bonito creo que foi ir á neve a esquiar. Que guai, mira a neve como a que está empezando a caer a Nestora en Pontevedra, porque este é momento de sorpresas aquí ca peregrina de fondo maravilloso e como non, ademais de ter unha cabalgata chea de ilusión, temos os persoeiros máis cruciais de todas as vilas, de todas as cidades de Galicia, como aquí en Pontevedra, que estamos con María Costas, actriz. Hola, María, hola, que tal, Carlota? Moi ben, chegaste ti, empezou a nevar, isto é máxico. Ah, bueno, isto é maravilloso. Porque ademais aquí que nunca neva nas Rías Baixas, para nós é totalmente un espectáculo. Estamos a vivir unha cabalgata chea de emocións. Eu quería che preguntar por que emocións che suscitan estas datas de ilusión, de cabalgata de Reis. Como as vives ti? Pois sempre foi unha festa da ilusión, non? Sobre todo cando éramos pequenos. Ao longo dos anos foi cambiando porque, bueno, as ausencias, en ese tramo das nosas vidas, pois faltan nos persoas moi queridas. Pero reconciliéime de novo con elas, sí, porque volvín creer na ilusión, na maxia, que se crees firmemente que vas conseguir algo, e ese algo é bo, concédenos. Non sei quen. Ai, que pesadas! Como agora que nos está concebindo, temos que ter cuidado porque aquí o séquito do Rei Gaspar en Pontevedra tira moito caramelo e tira a dar. Eu celebro tremendamente esta capacidade que tes para volver a ilusionarte, porque non hai idade para vivir esta noite, esta véspera de Reis, como se foramos unhas cativas, María. Claro, é que creo que ese é o segredo da vida, non? Poder
sorprenderte cada día do milagre que significa vivir. E unha noite como esta, chea de posibilidades, e nun ano que empeza, pois, moitísimo máis. Que lle pides ti a este 2025, María? Pois mira, para toda a familia, saúde. Saúde e moita felicidade. E para os nenos, todo aquilo que se lles antoxe, pero tamén becas. Para que poidan estudar os que non poden permitirse, pois iso, estudar, porque as súas familias non poden. Eu veño dunha familia moi humilde, e sei o que significa iso. Así que, ademais, pois sí, que teñamos todos dereito a... Todos temos dereito a educación, a sanidade, e que todo iso veña este ano para todos. E ademais, efectivamente, me encanta esta reivindicación de que non todos son cousas materiais nesta noite de ilusión. As cousas materiais son, bueno, é unha alegría pasaxeira, pero o resto é o que nos imos levar. Efectivamente. Aquí está o público animadísimo porque xa está a chegar o rei Baltasar co seu séquito. Eu quería despedir, María, dándote uns caramelos que viñemos apañando durante toda a cabalgata, porque facémolo por unha razón, para intentar saber onde se tiran máis caramelos nestas 7 cidades de Galicia que estamos hoxe, e tamén porque ao final eu personalmente vou nos repartir, sabes, cos nenos que están atrás. Porque os nenos que están atrás ás veces non collen tantos caramelos, e hai que ter todas as mesmas oportunidades. Os de diante acaparan, ademais, hai moita xente e moitas filas por atrás. Levase moito o capacho e o paraugas posto do revés. Tamén é caído porque a verdade é que tiñamos medo de que chovera aí a Caldeiros, pero non. E está nada máis que chubiscando un chisquiño. Sí, non? Sí, nada máis. Non é moita cousa. Tivemos bastante sorte. Así, que sigamos tendo sorte e que se despida este 2024 que se foi e que chegue o 2025 con todos eses desexos maravillosos. María, moitas gracias por estar con nós. Gracias por visitarnos. Bien. Encántame. Volveremos. Bueno, Volveremos a Pontevedra, por supuesto que sí, pero atentos aí. Verémonos aquí na tele, claro que sí. Atentos aí, que eu xa estou moi ben acompañado. Eu decía, non pode ser que os meus compañeros todos teñan algún acompañante coñecido, e eu non. Pois veu Xisco Feijóo rapidamente. Moi boas, Lucía, Ruliña, que tal? Benvido, de verdade que é un placer verte aquí. Un placer estar aquí con vos, celebrando esta tarde especial do ano. O placer é noso, e ademais temos un motivo moi importante para celebrar, porque creo que esta vindeira semana, este mércores, estreamos Triángulos Máxicos. Este mércores 8, ás 10:30 da noite, non se despeguen da Televisión de Galicia para ver este programa de combate, de ilusión e de moita música. Bueno, moitísimo talento seguro. Aí estará a compañeira Trixa Fernández ao mando, e Xisco Feijóo, que tamén ten unha parte importante e nada doada. Eu son xurado xunto Will Estefan, un maravilloso, guapísimo, e a maravillosísima e inigualable Susana Seivane. Bueno. Vamos dar moito xogo, vai haber mocións e vai haber, sobre todo, moita calidade musical. A verdade é que se non tedes un traballo doado, porque escoller nunca é fácil. Bueno, mima. Pero bueno, que o que queremos é gozar dese talento, así que este mércores gran estrella na Televisión de Galicia, veremos eses triángulos máxicos, e nos, verdade, mira, Xisco, unha cousa, eu vouche preguntar varias cousas sobre a ilusión, sobre a cabalgata de Vigo, que tamén é interesante, e voute convidar a este roscón, pero vouche decir... Veño por él, Ves polo roscón, eu pensaba que viña a verme, que che parece isto? Eu tamén dixemo, esta Lucía teño que ir, pero se a roscón vamos de volta. Bueno, pero antes, mira, que están pedindo pasos xa, se non me equivoco, dende Ferrol, verdade? Porque está a cousa aí xa candente, penso que chegando prácticamente ao final de todo da cabalgata de Ferrol, verdade? Como actualidade manda. Moi ben, vou ir ata lá e nos seguimos falando agora un anatiño. Agora. Está Pepe rapidamente para contarnos o punto final. Sí, que tal, Lucía? Pues efectivamente, non xa vamos a ir agora a acompañar os últimos metros do percorrido desa comitiva real, pero queríamos despedir aos grandes protagonistas do Belén Alfredo Martín, que é un Belén, que é unha tradición aquí en Ferrol, según nos contaba Cristina, e temos, por exemplo, a Celtia, que é unha das fillas de Cristina, que ti eres unha das narradoras, verdade? Sí. E que é o que fas ti no Belén? Explico el Belén y hablo de las cosas. Conta un pouco as historias e despois temos aquí a, como te chamabas? Nuno, que eres como teus irmáns maiores. Que fas ti? Yo muevo las figuras como mis hermanos mayores. Despois temos por outra banda a Inés, que tamén é outra das narradoras. Mira que ben preparada vas, que tal?
Ben. Non che dá así un poquinho de pena perder a cabalgata? Ou, bueno, como xa fixeches a carta, supoño que xa non necesitas ir a ver aos reis agora cando cheguen aí á Praza do Concello, verdade? Non. Ti crees que che traerán todo o que pediches? Sí. Que tal se portaron, Cristina? Portáronse ben? Moi ben, coa axuda de o Belén, están moito tempo aquí, entonces non... Non hai tempo para portarse mal. Exactamente. Pois moitísimas grazas por atendernos, xa vos deixamos que volvades aí a ese Belén. Alfredo Martín, que está, lembra, de aquí nos baixos do Parador Nacional de Ferrol. E nos vamos correndo escopeteados para ver a chegada dos reis a esa praza de armas aquí en Ferrol. Pois moitísimas grazas, Pepe Capelán, claro que sí, moitas grazas por transmitirnos toda esa ilusión dos peques, bueno, de todas as familias, dende logo que sí. Que nos continuamos aquí, xa dicía que tiña eu un convidado excepcional que Xisco Feijóo, que nos está acompañando, e xa me dicía, no, viñen polo roscón, que ole de maravilla. Bueno, pero antes de poder catalo, quería que me contaras un pouco a ilusión que sempre pervive nas cabalgatas. Ti xa tiveches que vivir a de Vigo seguramente moitas ocasións. Evidentemente, a cabalgata de Vigo sempre foi un referente nesta cidade, un referente que ataba o alcalde de diante de todo, cuidado, sí, en comitiva. E isto vai por épocas e por anos. Eu falo de ilusión dos críos, os cativos, os pícaros. Esa é unha ilusión que non se pode perder e que non podemos perder nós según van pasando os anos. E as ilusións van se trasladando ás veces a desexar un agasallo e ás veces a desexar dende amor ou unha vida bonita chea de música, que é o que desexo eu para todo o mundo. Ai, pois mira, se estou a che preguntar que lle pedías ti a Melchor Gaspar ou Baltasar. Moita música nas familias, porque a música é terapia e a música é paz e a música é o alimento do espírito. Certamente, bueno, que nunca nos falte a música, que nunca nos falte disfrutar do noso, que as nosas tradicións sigan no corazón, que é moi importante. E agora ben, témolo roscón aquí adiante. Podo coller con froita? Vouche decir que podes coller o que ti queiras, pero voulles contar ao xentiña da casa o que vai pasar. Este roscón, nalgún cacho do roscón que non sabemos cal é, o equipo do programa agochou un 10º da lotería do neno. Wow! Así que, como velle, o roscón, ademais de ser saboroso e delicioso, tamén leva un premio. Collo que queires, a ver se tes sorte. Teño que comelo aquí? No, podes comer cando queiras, home. Eu diríache que xa que o tes probo. Este, a ver, que xa... A ver se me axudas aí un poquinho. Aí que non caia, moi ben. En principio non aparece nada. Non, mira, non che foi premiado, pero caso que está rico non hai problema ningún, verdade? Pódelo comer se queres. A verdade é que ole de maravilla, Está me dando envexa, compañeiro. Delicioso. Despois, claro, hai que repartir. Está bon. Está moi rico. Bueno, sei que che gusta, ademais, que dixache que este é o roscón que che gusta a ti, aí tradicional, verdade? Non é a primeira vez, ni moito menos. Bueno, pois nós seguiremos repartindo cachiños, porque ata que atopemos onde está o 10º, non imos parar aquí en Vigo. E se non son eu, será seguramente Adela Bertolo, que anda por aí, e creo que un dos cometidos que tiña precisamente hoxe era falar ou con Melchor, Gaspar ou Baltasar ou cos tres, porque Adela vale para todo isto. Perfecto. Grazas, Xisco, vouche decir a ti, vos, moita sorte este mércores na estrea, e nos imos con Adela, que a teño por aquí preparada, por aí, veña, dalle Adela. Melchor, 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 aquí estou, Lucía, e mirade quen anda por aí. O rei Melchor, isto é un momento moi emocionante, estáis saudando a toda a cativada. Claro que sí, estamos aquí na televisión vendo o rei Melchor. Pero antes teño que facer unha pregunta por aquí. Sí. Cal é o teu rei favorito, Melchor ou non? Eu diría que Baltasar. A min gustame Baltasar, pero gustame moito os tres, non vou dicir que non. Temos aquí diante a Melchor. Sí, é que mira a cara que ten. É que encántame Melchor, pero Baltasar gustame un pouquiño máis a mí. E a ver, por aquí, a ti, quen che gusta? Melchor. Melchor, e por qué? Porque me mandou un vídeo non sei. Mandouche un vídeo, que sorte, Eu tamén quero un vídeo de Melchor e de todos os reis magos. A ver, por aquí... A ver, como están as carrozas dos reis, bonitas, preciosas, preciosas, preciosísimas, como Vigo, precioso. Ademais teñen o leitmotiv dos contos de Nadal, dos contos de fadas, super bonito todo, non? Está moi bonito, a verdade é que sí. Unha pena a choiva, que non deixara sair a rúa, pero moi bonito todo. Se chove que chova, claro que sí. Viva Melchor, vivan os reis magos e, por suposto, vivan os caramelos. A ver por aquí, que eu tiña o meu caldeiro de caramelos, a ver se aí ven a axudante de Melchor. Mira, que guapa. Ten o meu caldeiro de caramelos. Teño aquí preparado, xa
xa teño preparado o bolsón grande de caramelos para ti. E aparte, voulle botar uns con brilli para que teñas moi bo ano 2025 para ti, para toda a Televisión de Galicia. Mi madriña, teño caramelos en exclusiva do rei Melchor. Estou emocionada, estamos todos emocionados, non? E mira, hai moitos nenos por aquí. Melchor é a parte da cabalgata máis interesante. Están todos aquí metidos, caramelos, a traer as cartas, están todos aquí que dicen o mellor, o máis favorito, o máis interesante, todos están aquí. E a ver, ti estás traballando con Melchor, pero cal te gusta máis? A mí, calquera os tres traen regalos, entón os tres gústame, non teño preferencia ninguna. Gústame os tres. Pois que viva Melchor e vivan todos os Reis Magos, non? Que viva Navidad, que vivan os Reis Magos e que viva toda a cabalgata e toda esta felicidade dos nenos que temos aquí hoy en día. Claro que sí, un aplauso para o axudante de Melchor, aí aplaudindo forte, bravo! Que maravilla, xa vedes, cos caramelos a tope. E a ver por aquí, porque eu creo que está por ali Gaspar, pero hai que andar un pouquiño, así que vou pillar aquí a unha... Mira, esta nai que está saudando. Discúlpeme, como está Melchor? ¿Cómo está? Muy bien, está muy bien. Sí, sí. Estamos todos estupendos. Quédome aquí a ver se podo falar con Melchor. E xa vos contarei, xa vos irei contando. Ata loguiño! Mima, esta muller é pura enerxía, como vai o caldeiro, mi madriña. Bueno, despois volveremos, que temos que falar aínda con dous Reis Magos, pero eu quero presentarvos o seguinte convidado que teño xa aquí ao meu carón, o que vou convidar tamén, por suposto, a Roscón de Reis, que é Alfredo Dourado. Moi boas. Que tal? Moi boas. Da Roda. Bueno, falando disto un pouco, a verdade é que estamos nestas datas precisamente de falar de ilusión e demais, así que vaite preparando porque che vou preguntar por esas ilusións que lle pedimos aos Reis Magos, os desexos e demais. Telo claro? Telo claro, digo, os desexos que lle pides aos Reis. Teño claro. Sí. Bueno, pois garda por aí que vou preguntar, pero antes está pedindo paso a actualidade manda, xa sabes como vai isto, nos temos que ir ata a Coruña, que está Óscar Cruz ali situado e seguramente estará metido en pleno fervedoiro desa cabalgata de Reis, así que nos conte a actualidade, imos ata Coruña e volvemos ata Vigo nun momentiño. Efectivamente, Lucía, aquí estamos, a cousa está se poñendo maravillosa. Estamos entrando en Linares Rivas e temos aquí detrás, eu non sei como fan, estou abraiado, porque creo que está aquí Melchor, agora estaba aí un momento en Vigo, eu non sei como fan, é porque son magos, amigos. Están aquí, mirade, por favor, está aí Melchor e toda cativada esta. A ver, saudade aquí a Galicia. Que? Saudade a Galicia. Hola! Que te chamas ti, pequena? Elena. E que tal estás aquí na cabalgata de Melchor? Moi ben, encántame. E que tal Melchor? É simpático, pudiche falar con el? É o meu rei favorito. O teu rei favorito, non? Sí, é o mellor. Que maravilla. A ver, teño aquí un montón de caramelos. Podesme botar uns pouquiños máis que si os reparto entre os nenos que non teñen. Aí está. E xa os levo por aí, porque amigos, teño o capacho, bótalle aí, neno, como te chamas ti? Eloa. Ai, moi ben, pois bótalle aí, porque estos van todos os caramelos que teño aquí, amigos, teño dous capachos cheos. E agora, ímonos entregar por aquí, no? Pretiño de Melchor. Ti, César, mírame a Melchor aí, por favor, porque o certo é que é abraiante que estivera en Vigo hai un anaco e agora aquí tamén. É increíble, a marcha do Nadal, amigos. Queres uns carameliños por aquí? Gracias. E como te chamas? Alba. Alba. E que son os que máis te gustan de todos estes? Os máis pegañentos, ou? Creo que... Estes aquí os vermellos, non? Sí. Carallo, moi ben, claro que sí. Aí estamos, queredes caramelos, amigos? Hola, ¿queréis caramelos? Aí está, entendo que a avoa levando os nenos por aquí. No, el mío está aí. Caramelos. No, él no quiere. Pero ti tamén tes ilusión polos Reis Magos aquí. Pues claro, como todos. Aí estamos. Pois moi ben, porque temos aí a Melchor e César, se miras para aquí, temos a Gaspar. Isto é un non parar, en Coruña veñen todos xuntiños porque se levan moi ben, claro. E estamos aquí, que tal, neno? Bien. Estás na carroza de Gaspar, é o teu favorito? Sí. Sí, non? Claro que sí, e ti? Tamén. E como te chamas? Claudia. Laura, que maravilla de carroza tedes aquí montada. Sí. Es de Coruña? Sí. Ou seja, que estás diante da túa xente. Sí. Tes ganas de ver os colegas e todo iso, non? Sí. Estamos ben, a xente tirando caramelos. Temos por aquí unhas bolas máxicas que vou valer un momentiño por aquí, se me permites, César. Aí estamos. E non podes falar ti, non? Non podo falar, teño que estar pendente dos nenos. Pero que maravilla, Podes facer o asento ese que fixeches antes, que me gustou moitísimo, que facedes así como que vos sentades. Mira, César, é unha bola de Nadal.
A bola de Nadal, que maravilla. Pois así estamos na Coruña, chicos. Ese que ven por aí, se me apuntas por aí, temos a Baltasar. Así que estou no mellor momento da miña vida. Que queredes que vos diga, amigos? Había moito tempo que non vía os Reis Magos e agora mesmo estou living the dream, amigos. Aquí estamos. Nenos, estades na mellor carroza de toda a cabalgata. Sí. E como te chamas ti? Diego. Moi ben. E ti como te chamas? Carmen. Carmen, queres mandar un saúdo a alguén a Galicia? Sí, as miñas amigas Catalina, Alba e Iria e a miña familia. E ti a quen queres saudar? Que che vexo aí a toque. A mi familia. A tua familia. E pediches algo aí a Baltasar? Sí. Sí? E que lle pediste? A mi abuela que me está viendo. A tua avó que te está vendo? Yes. Moi ben, a tua avó tamén. Mandamos un saúdo a todas as avós, a todos os cativos e a todo o mundo. Amigos, na Coruña a cousa está bárbara e non chove nada. Non necesito paraguas, no feito caso que vou deixar aquí xa, amigos. Os caramelos vou nos repartir, iso sí. Imos aló, Lucía, a tope na Coruña. Home, claro, telos que repartir, non vayas quedar con eles, por suposto. E a verdade é que si, moitas veces esa ilusión vívese moi intensamente, non temos por que ser os máis nenos ni demais, porque moitas veces precisamente somos máis maiores os que viven con esa ilusión e con esa intensidade. Vou ter que facer agardar un chisquiño máis a Alfredo Dourado, que me está aquí acompañando, porque, como dicía, a actualidade manda, temos que ir agora ata Lugo, que está Miguel Mandallo pedindo paso, porque claro, agora mesmo que son as 7 da tarde, claro, estarán todas as cabalgatas activas. Contanos, Miguel. Lucía, aquí andamos on fire, como día chavalada, non? Eso sí, sen caramelos, repartín todo, aquí compartir e vivir, pero teño o meu propio agasallo de Nadal. Por favor, unha das caras máis coñecidas da nosa casa, da Televisión de Galicia. Que entre, por favor, que entre. Felices Reis! Conseguino, Lucía. Temos aquí a Beatriz. Beatriz, dous biquiños, por favor. Unha aperta. Ai, mi madriña, que tal todo? Oi, moi ben, eu aquí preparadísima para ter moitos caramelos. Ti que, como vas? Eu nada. Valeiro, ti uns cantos, Compartir e vivir, ti dicías. Veñan, uns pouquiños aquí para Miguel. Moi ben. Que tal? Como vai a vida? Pois hoxe que estamos neste día tan especial, pois moito mellor, non? Con moita ilusión, moi contenta. Ti que tal? Eu moi ben, a verdade, pasando como un rapaciño que son, a verdade, en plan, dentro aquí da muralla xa, moi ben. Que lle pediches ti aos reis? Porque eu non sei xa. Pois mira, entre as cousas máis importantes, non, que sempre se di, pero é verdade, pois saúde, traballo, que temos que dicir que de traballo por agora creo que vamos a estrear un programa dun día especial sobre a princesa Leonor na Televisión de Galicia. Pero bueno, que eu pidolle máis traballo, que isto xa o temos grabado. Traballo, como mira os reis sí que traballan hoxe, mi madriña. Tamén, agora xa mesmo bonito, aquí en Lugo, bueno, toda a noite, que teñen mi madriña, teñen unha noite. E además teñen moito traballo, porque eu sei que todos os nenos e nenas foron moi bons, co cal van ter que repartir moitísimos agasallos esta noite. Ti fuches bo? Eu fun boísima. Eu sí, eu tamén. Sí. Eu son un traste de carallo. Eu creo que me deixarán pois algo de carbón ou algo así. Pero bueno, eu creo que algo de carbón tamén, pero bueno, hai que ter un pouco de pillería para pasalo ben tamén. Sí, claro que sí. A verdade é que sí. Agora non sei a quen estamos vendo, Baltasar non é Melchor. Como me gusta a mí Melchor. Estamos vendo aquí a Melchor cun polvo, é un polvo diante. É que non podía ser de outra maneira, Miguel, que estamos en Lugo. O polvo é o máis importante da nosa cidade. Mira que bonito é. Home, para comer Lugo, din, non? Din. Sempre, non, din que é unha verdade como o mundo. Xa cho digo eu que son daqui. Melchor! Fomos moi bons, traínos moitos agasallos. Que tal vai a noite? Ben, dime que ven, mi madriña, claro, ten moitísimo traballo. Que llevas a pedir aos reis? Que llevas a pedir? Roupa e xoguetes. Moi ben. Cal é o teu rei mago favorito? Home, non, vai ser Melchor. Mira, ahora, eu levo caramelos, perdín isto de verdade. Calle máis. É unha locura. É unha auténtica locura. Estou a pasar como un rapaz. Pero pasamos, Miguel, isto é maravilloso. O Nadal é maravilloso. Un piquiño hasta aquí con Beatriz, por favor. Felices Reis.
Bueno, menudo barullo que temos aquí agora mesmo, casi nin vos escoito, compañeiros, porque a verdade é que son as 7:05 e puntual chegou o alcalde de Vigo, Abel Caballero, para facer entrega desas chaves da cidade, como ben anunciaba el, a Melchor, Gaspar e Baltasar, así que hoxe agora mesmo montouse un fervor tremendo, verdade? Unha chea de xente que está aquí berrando, un balbordo interesante, xa entre a ilusión que teñen os nenos e as nenas e tamén vivindo este momento no que chega o alcalde para saudar oficialmente a Melchor, Gaspar e Baltasar. Claro, como ten que ser. Sí. Temos un Nadal en Vigo espectacular, como estades vendo. Eu preguntábache antes se tiñas xa claro cal era esa petición, ese desexo que lle pides aos reis. Bueno, pois, primeiro saúde, non? Que é o que precisamos. Pois sí. Bueno, pois despois tamén traballo non ve nada mal, verdade? Penso que se pedimos yo todo, saúde e traballo, verdade? Estamos todos... E amor, bueno, pois tampouco está de máis. É importante, vamos aos clásicos. Pero corazón cheiño, así que... Sí. Sobre todo ser felices nestas datas nas que, bueno, que como vedes compartimos ilusión, compartimos vos desexos, compartimos, pois iso, música tradicional tamén, certo, que tan importante na vosa vida, non? Que tan importante, porque os reis, ademais, ten moita tradición en Galicia, o que son os cantos de Nadal, os cantos de reis, os cantos de aguinaldo, son xéneros en si mesmo, e depois o mellor non facemos unha... Oye, pois se ti queres, estas cousas así improvisadas a min encantanme. Andámoslle unha copla pequeniña dun canto de Nadal. Dun disco da Roda, por certo, titulado Na Branca Noite. Este tema é homónimo, chamase Na Branca Noite, di así: na branca noite de inverno, acochadiño co frío, envolveito no luar, no salgueirar chora o río, no salgueirar chora o río. Da gusto escoitarte, home, que privilexio telo hoxe non vos temos aquí a rodo completo, pero bueno, temos unha voz maravillosa, que é unha representación perfecta. Como ben dicíamos, bueno, haberá mellor algúns seguidores, verdade, que nos estean vendo a través da Televisión de Galicia en directo, que diga, onde podo atopar, onde podo escoitar a roda neste 25 que xa comezou? Sobre todo nas redes sociais, claro. Vamos poñendo aí todo o que son concertos e tal, vamos actualizando nas redes sociais. Bueno, hai un disco que xa acabo de mencionar que é moi bonito para escoitar neste Nadal, que é un disco da Roda todo de Panxoliñas, titulado Na Branca Noite. Así que xa sabedes, Na Branca Noite. Tomamos nota diso, por suposto, e outro deses clásicos, aparte de, por suposto, as cantos de Nadal e as panxoliñas, é o roscón de Reis. Voute convidar a un cachiño, volvo a contar o que temos preparado. Este roscón non é un roscón típico, nun dos cachiños está agochado un 10º da lotería do neno. Así que se escolles ben... Premiado. Non o sabemos aínda ata mañán. Ademais premiado, claro. O mellor mañán é premiado. Está agochado e premiado. Como sexa premiado, menuda sorte. Escolle o cacho que ti queiras e convidamos... Unha rosca e unha roda. Exactamente, pues mira que ben fiado. Vou seguir por aquí, non? O que ti queiras. Veña. A ver, agarramos aí para que non caia nada. Axúchon. E podelo comer. Si queres, sí. Aparte, o que arrecende. Ai, compañeiros, como me poñedes historiante. Debe ser de Camos, polo menos. De Camos ten moita zona de roscón. Ah, sí? De rosca, sí. Bueno, pues tomo aquí nota. Aquí ao lado de Vigo. Tomo nota entón, para despois antes de marchar. Mil grazas, Alfredo, que vaya de maravilla, de verdade, de corazón, que vaya todo moi ben. Que eu teño que ir indo cara a miña cidade. Teño que ir cara a Ourense, porque en Ourense está Tamara Pérez vivindo con intensidade, verdade, nesa boa terra, nesa cidade das Burgas, a cabalgata, e seguramente se atopou alguén que lle estea contando como esa ilusión coa que están vivindo. Bon Nadal. Eso. Pois sí, aquí, Lucía, seguimos con moitísima ilusión en Ourense. Nos apañamos aquí un montón de caramelos. Sigo vos polo pinganillo, veixo que en Vigo non estades a facer nada mal, en Ferrol tampouco, por Lugo están lle dando unha traza, pero é que en Ourense, Lucía, cantos caramelos temos? Medio kilo máis ou menos. Medio kilo? A ver, espérate, a ver. Ui, sí, polo menos hai medio kilo. E Nicolás non se quedou atrás, tú tamén recolliches un montón. Un kilo máis ou menos. Pero mi madriña, kilo e medio levamos recollido xa na cabalgata de Ourense, así que xa vos podedes poñer as pilas, no resto de puntos de Galicia. Pero claro, estou aquí coa mamá destes dous rapaciños, con Mónica, e claro, vimos en familia disfrutar da cabalgata agardando que nos visite, non? Os Reis Magos do Oriente esta noite ao fogar. Sí, portáronse moi ben, están moi ilusionados e seguro que traen todo o que pediron. Bueno, pois a disfrutar
Vou saludar aquí a Amanda antes de despedir, por favor, que estaba aquí emocionadísima vendo Reis Magos. Quero que lle mandes un biquiño a toda a xente que nos está vendo na televisión de Galicia e marchamos de Ourense, despois volvede, vale, que aínda temos moito contido que mostrarvos. Ai, con que ilusión se está vivindo esa cabalgata. Ai, bueno, que bonitiños son os peques. Moitísimas grazas, Tamara, por transmitírnolo, por suposto que sí. Aquí hai, xa digo, un balbordo impresionante porque chegou aí un momento da tarde neurálxico, pero tamén hai un punto, verdade, de inflexión precisamente na cabalgata da Coruña, se non me equivoco, que onde está pois o Xabarín Club, onde están os bolechas e onde está Óscar Cruz tamén. Aquí estamos, efectivamente. No, estamos na carroza da Televisión de Galicia. Isto é unha fantasía, está soando aí Silvia Superstar. E temos aquí os bolechas todos, e temos aquí a unha das, como te podería chamar? Unha das entregadoras oficiais de caramelos da Televisión de Galicia. Sí. Como te chamas? Ana. Ana, non é a primeira vez que No, estás aquí? levo 3 anos xa. E por que ves todos os anos a esta carroza tan maravillosa? Porque me fai moita ilusión ver aos nenos ilusionados porque esta noite veñen os Reis Magos e pois porque disfruto moito facendo estas actividades. Que maravilla. E tes por aquí os bolechas, estábamos amosando César aquí. A ver que se dá a volta. Esta é Pili, moita xente coñecerá a Pili. Ela non pode falar, pero manda bicos. E temos por aquí tamén a Sonia dos bolechas. Mándalle un saudiño aí. Aí está, a mítica Sonia. E temos por aquí o mítico Carlos tamén. Mándalles un saudiño, uns biquiños aí a todos os nenos que che están vendo. E temos por aquí o mellor, o meu favorito, amigos. É que por fin coñezo en persoa a Tatá. Tatá, por favor, dame unha aperta. Dios mío, vaya cabezón que tes, Tatá. Esto hai que mirarlo, Que maravilla, aquí soando Xabarín Club, lanzando caramelos, que de feito eu teño os capachos xeos, estaba esperando a estar en riba de esta carroza para lanzar os caramelos. Estamos pasando agora mesmo polo Porto da Coruña. Estamos aquí no mellor punto da Coruña para lanzar os carameliños. A ver esa xente aí, vamos! Vamos esa xente! Iba a quedar eu cos caramelos. Aí está. Tomad, amigos. Isto é así, a xente tolea un pouco. Home, tolean con todas as carrozas e xa non nos quedan casi caramelos. Pero a ver, e vos tirades os caramelos, vexo con xeito, non tirades a dar. No. Con xeito para non lastimar a nadie. Para non lastimar a ninguén, iso é, aí está. Porque hai veces, amigos, que mi madriña. A ver, imos pa aquí pa diante, César, porque temos por aquí unhas vistas espectaculares. Mira pa aí, Dios mío. Estou abraiado, César, pasa ti porque así ves a toda a xente que temos por aquí. Unha barbaridade de xente que está aquí agardando. A ver, amigos, tomade caramelos. Aí van. E xa baleirei. Xa non queda nada, César. Xa non queda nada. Eu vou quedar aquí detrás, bailando cos bolechas. Bailando cos bolechas, amigos. A tope. Estou co meu amigo Tatá. Tatá, saúde a Galicia, por favor. Que ilusión, eu non podo con isto. Lucía, devolvemos conexión. Voume quedar bailando. Eu non sei quen o está vivindo con máis intensidade hoxe porque isto é verdadeiramente maravilloso, pero é que Óscar vexo claramente que está vivindo con moitísima ilusión, dá gusto así. Bueno, pois dende a Coruña non vimos moi longe, imos ata Ferrol, aí na vila departamental xa, creo que xa rematou prácticamente o paso da cabalgata, pero Pepe Capela non quere perder pé, teme que dicir cantos caramelos colleu tamén, e non para de estar moi ben rodeado de xente, porque a xente sí que segue polas rúas. Pois efectivamente, Lucía, que tal? Galicia, aquí estamos en plena Praza de Armas, cando está chegando a comitiva real, como vedes, mirade que cantidade de xente aquí, cantos nenos apañaron caramelos. Eu non apañei ningún, pero mira, aquí temos un neno que xa trae a bolsa para metelos no conxelador. Sí, en la nevera mejor. Para que che duren todo o ano, non? Sí. E por aquí vos que tal? Portastes vos ben este ano? Sí, moi ben. Seguro que vos traen todos os regalos que pedistes? Sí. Moi ben, pois estade atentos porque mirad, estamos vendo aquí a Bluey, tamén outro dos personaxes moi queridos da rapazada. Nos non apañamos ningún caramelo, Lucía, e a verdade é que os poucos que apañamos con Fran Nogueira repartímolos entre a cativada porque, claro, pois os verdadeiros protagonistas destas datas son os nenos e as nenas, neste caso, de Ferrol, que son os que están vivindo aquí, como dicía, nesta Praza de Armas, que está perfectamente engalanada para a ocasión, para recibir as súas majestades os Reis Magos de Oriente e atender as peticións dos nenos e nenas que lles van a traer as súas cartas así de última hora. Pero mirade canta xente, isto parece o Paseo da Fama. Estamos vendo a Nemo. Hola, Nemo, estás en directo na Televisión de Galicia. Hola.
Hola, Nemo, que tal? Moi bien! Non te molles, No, aquí no. Claro, bueno, sendo un peixe que non se molle, pois é un pouco unha parvada, non? Vos trouxestes bolsas, pero como están tan baleiras estas bolsas, por favor? Hai que pedir as carrozas caramelos para estas rapazas, por favor. Como vos chamades? Carolina. E ti? Jessie. E como que non tedes aínda ningún caramelo? Non nos tiran. Como que non? Pois nada, dende aquí facemos un chamamento, Lucía, e a toda Galicia que pasen por aquí por onde estas dúas nenas que non poden pasarse en caramelos. Mirade canta xentiña está agardando esta chegada dos Reis Magos, esta comitiva real. Vemos aquí outro barco, vemos aí estas corsarias que veñen bailando e animando. Bueno, isto é unha maravilla. Eu podo subirme a esta carroza porque teño permiso de circulación marítima, pero tampouco é plan. Mira, dame uns pouquiños por aquí, bótame aquí no caldeiro. Hai que dormir pronto, que llegan Claro, los reis. hai que dormir pronto, que chegan os reis, verdad? Bota máis, muller, bota máis. Claro, ves? Nada, Lucía, ao final vou a gañar eu o reto, porque mira, sabes o que fago? Tamén os tiro. Ala, para a xente, veña, que teñades todos e todas unha boa noite de reis. Feliz reis! Mucha dignidad. Y que no perdamos la humanidad nunca. Bueno, pues despois seguiremos pulsando ambiente, pero aquí tamén, Ifebi, en Vigo, onde cada vez hai máis xente achegándose para visitar a Melchor, Gaspar e Baltasar, continuaremos con esa teima que temos desta tarde, falar cos Reis Magos, que está Adela Bertolo preparada para poder facelo e incluso poder facer esas peticións concretas que lle temos que facer en persoa, que moitas veces iso é importante non perder pé para poder facerllos aí de cara a cara, que iso é o que están moitos nenos e nenas facendo nestes momentos en moitos puntos de Galicia. E incluso moitos nenos e nenas que tamén o puideron facer onte, porque en Santiago de Compostela adiantouse un día a cabalgata por mor do mal tempo e así foi como Fátima Pego estivo vivindo. Pois aquí seguimos, amigos, amigas, compañeiros, no interior do Pazo de Raxoi. Xa chegaron as súas majestades ao interior e agora están en plena recepción real, pois recibindo todos os cativos e cativas de Compostela, recibindo esas últimas peticións, porque hai a quen todavía se lle esqueceu enviarlle as súas cartas, así que ainda están a tempo de pasar por aquí, veñen por aquí e danlle esas, bueno, pois esos agasallos que ainda lle quedaron por pedir. Eu non quería rematar sen coñecer tamén, se estar con outro dos protagonistas desta tarde, que teño por aquí a María Fumasa. Estou con Uxía Señe, moi boa tarde, Uxía. Hola, boa tarde. Bueno, que foi un concerto, este concerto de peche desta cabalgata deste ano 2025 aquí en Compostela, foi un pouquiño así revirado por culpa do tempo. Pois a verdade é que si, tiñamos todo preparado no escenario, pero subimos ao balcón e tamén o pasamos moi ben porque o que queríamos era participar do espírito desta noite de festa, de ilusión e de agasallos, así que, bueno, o noso agasallo foi cantar desde a varanda, ni máis ni menos que do Concello de Compostela. E con menudas vistas, porque as vistas eran inmellorables. Inmellorables, preciosísimo. Bueno, esta cidade que é das máis fermosas do mundo. Para nós era especial facer este peche da cabalgata con María Fumasa, que é este proxecto que ademais proclama a diversidade. E bueno, e notamos ese cariño sempre da xente, así que, bueno, mesmo con todos os atrancos pasámolo moi ben. Iso, porque pese a choio, pese que a xente se estaba a mollar para vervos, pero a xente respondeu con moito agarimo, non? Pois sí, porque ademais cantamos pois aquelas pezas máis coñecidas que a xente pois xa sabe cantar, é sempre moi emocionante, non? Pois escoitar as voces así cantando en coro desde a Praza do Obradoiro, ni máis ni menos, así que bueno, aquí estamos todo o elenco que nos reunimos para vir aquí expresamente, trouxemos a nosa locomotora, pero non a podemos subir. Non podemos subir, era un pouco máis complicado. E que lle pide María Fumasa aos Reis Magos? Pois un mundo en paz, un mundo onde reine o amor, o respeto, a diversidade. Creo que iso é o máis importante, así que, bueno, e que tamén nos traian moitas cousas bonitas os reis a nós. Como grupo, moitos bolos, moitos concertos. E nós, como espectadores, que nos traia tamén moitos concertos, porque iso é felicidade, quere decir que imos a disfrutalo con vos. A música salva, a música sempre é algo fundamental na vida das persoas, non só a saúde, que tamén, pero a música é fundamental, así que, bueno, que veña moita máis música este 2025. Pois sabes cal é a miña petición aos Reis Magos, Uxía?
rematar esta conexión con música de María Fumasa. Pois eso está feito. Está feito. Cumprirán os Reis Magos. Sí, eu creo que sí. Entón imos facer, por exemplo, un anaquiño dos 3 Reis Magos e despois Lúa. Veña. Vale? Pois veña. Quedo aquí, co vosso permiso, quedo aquí ao voso carón. Fantástico. Eu anímome. Pero facemos rápidamente. Espera. Os 3 Reyes Magos van para Belén, quitaron os zocos para correr ben. Lupe na cabeira, falles o café, Esperanza de Macario, peneira de pé. Os 3 Reyes Magos van a Compostela, e polo camiño guionas unha estrela. Os 3 Reyes Magos chegan ao Obradoiro, cantando e bailando desde o Val do Louro. A ti será bella, ten un matiné, Compostela sabe de que color é. A ti será bella. Ai, que gusto poder escoitar estes cantos de reis, verdade? Tan importantes tamén para manter as nosas tradicións como a que estamos vivindo hoxe a cabalgata con estes reis aos que están visitando aquí en IFEBI, neste recinto feiral de Vigo. Xa dicimos que hoxe estamos la vivindo en interior precisamente por mor do previsión de mal tempo. É unha das nosas teimas desta tarde, aparte de apañar os carameliños de parte da Adela Bértolo, é falar con reis, falar con Melchor, Gaspar e Baltasar, e se presta, pois, de alguma maneira, pedirlle tamén os nosos desexos. Así que imos ver se Adela conseguiu achegarse de novo a algúns dos Reis Magos. Contanos. Ai, Lucía, estou moi preto de Baltasar, aí o podedes ver co seu paxe, aí está todo elegante, a xente está expectante, a ver se nos saúda. Baltasar, non nos fai moito caso, aí está a xente saudando a Baltasar. Sabedes lo que? Vou intentar subir para falar con el. Aí vamos, subindo a carroza con coidadiño e voilà, xa estou na carroza do rei Baltasar. Isto é moi emocionante. Baltasar é o meu rei favorito. Vinde por aquí que vou ir onda el. A ver, se non me caio. Ai, mira, que maravilla. Como estamos aquí? Moi ben, moita xente, é moi bonito. Que tal se porta o rei Baltasar? É un bo rei? Estupendo, é reclamado por todos os nenos e nenas. E hai moitos nenos e nenas que veñen pedirvos cousas hoxe, que vos piden? El patinete. O patinete? E tedes patinete? Moitos. Eu quero un patinete, Vou falar agora coa súa majestade. Baltasar vai falar, aquí estamos. Ai, mira, vou coller unha carta. Aquí está Baltasar recollendo cartas para todos os nenos. Legumbres y verduras. Baltasar, ¿cómo estamos? Estamos bien. Las entrevistas los hace el señor Gaspar. Gaspar vai despois tamén, pero mira, saúdanos ali, que está en directo para Galicia. Hacemos saludo a la televisión de Galicia. Un saludo a comer más frutas, legumbres y verduras. Los jarabes también, no hay que olvidarse. Baltasar, eu quero un regaliño, bueno, un biquiño, eu sigo aquí con Baltasar e vémonos moi pronto. Baltasar, eu quero un regalo, non me fai caso ningún. Baltasar, oh, Baltasar. Non lle fai caso. Bueno, se algo non vai conseguir, verdade, Adela Bértolo, xa vos lo digo eu, que ao longo da tarde lle vai facer caso. Por suposto, lle fará eses desexos realidades, porque os reis son magos. E nos dende a cidade olívica non imos longe, imos ata a cidade do Lérez, porque ali está Carlota Mosquera, seguindo, pois apañando caramelos, seguindo enchendo esas cubetas e tamén facendo amigos. Sí? Bueno, parece que non podemos recuperar esa conexión, farémolo dentro dun minutiño de nada, pero mentres tanto, que lles parece se que o facemos é pois escoitar aos nenos, as nenas, ver todas esas peticións, eses desexos que foron pedindo na nosa cabina máxica tamén ao longo destes días, porque xa lles podo dicir que sorprenderán a moitos.
Hola. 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 Queríamos pedir uns desexos. Que credes que vos traen os Reis Magos? Empezo eu. Vale. Un fabricador de bolis. Me traen Silvanias, pero os que non teño. Tenía un deseo que ese non sei se se podrá cumplir. Veña. Yo tengo un trasno que lo quiero mucho, pero lo malo es que se tiene que ir el martes con Papá Noel y me gustaría que estuviera conmigo. Quero que me regalen os Reis Magos o iPhone 10, o iPhone 16. Por favor, me gustaría estar con Miguel por mucho tiempo. Un bebé realista. Con todo su kit ella. ¿Ti qué quieres que te traigan, Edurne? Pues quiero una muñeca Barbie, unha cociña para compartir. Vale, e que queredes que lle traian os vosos amigos? Moitos regalos. Eu quero que a miña nai lle traigan algo que lle guste. E ao meu pai tamén. Por que vos gustan as vacacións de Nadal? Porque hai turrón e hai moitas cousas que chocolates e calendarios. Asómase a la ventana, verás al niño en la cuna. ¡Bon Nadal! ¡Pam, pam, pam! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y felicidad! Si me voy camino de Belén. Bueno, pues ya está. Besos. Pois claro que sí, con esas cariñas de ilusión como para non cumprirlle os desexos a estes peques e tamén os maiores. Ai, bueno, estamos vendo imaxes do que estamos a vivir hoxe aquí neste recinto feiral de Vigo, en IFEBI, porque xa ven que todas esas carrozas, esa cabalgata se trasladou a esta parte interior. Hai bailes, xa ven de todo tipo, hai espectaculares pois carrozas que as teñen moi ben cuidadas e tamén, por suposto, esa visita que podemos facer aos tres Reis Magos, que hoxe aínda podemos pedir algún que outro desexo. E hai un anaquiño, cando conectábamos con Carlota Mosquera xa había inmersa totalmente nese mundo de ilusión, nese mundo de fantasía. Non sei se xa poría os pés na terra ou non, e lle daría tempo a apañar algún caramelo. Viva a cabalgata de... Espera, viva a cabalgata de Reis de Pontevedra. ¡Ay! Vale. Como se nota? Vale. Non diredes que non se nota abondo que Pontevedra é a cidade de Galicia con máis natalidade. Vide por aquí, nenos e nenas de Pontevedra. Que tal o pasastedes hoxe? Vides que estamos aquí debaixo da árbore porque acaban as súas maxestades de dar o discurso alá no balcón. E agora, un momento, deixademe ensinar unha cousa, porque a xente e os nenos, escoitade, levamos toda a tarde ensinándoles aos nenos e as nenas que están na casa, que o mellor non poden estar, que tal foron as cabalgatas. E fomos collendo caramelos para todas elas. Vos collestedes moitos caramelos? Sí! A ver. Máis de 31. Toma, máis de 31, esos son un montón. Pero tenía un montón. Aquí hai uns nenos e nenas. A ver, poñedevos aquí que vos vexa a cámara, que agora vamos a empezar o reparto de caramelos. A ver, quen foi boa ou bo? Oh, vale, vale. E quen foi super boa ou super bo? A ver, seguro, a ver. Esta rapaza está moi motivada. Como te chamas? Sofía. Sofía. Por que foches moi boa? Porque... Te portache ben ca túa familia? Sí. Fuche cuidadosa ca xente? Sí. Fuche boa con teus pais? Fixeches todo o que che dixeron? Sí. Anda, sí? A veces tampouco hai que facer todo o que nos diga a xente, eh? Ya, hai que facer algunas cosas hai que deixarte levar.
Mira, ao mellor na casa están vendo que estamos así un pouco indos a luz e tal porque estamos nesta árbore fantástica en fronte do Concello de Pontevedra porque non hai lugar no que reflicta mellor o espírito de Nadal. E agora, por favor, váyanse achegando porque imos repartir estes caramelos que a Televisión de Galicia puido coller porque estaba nun sitio privilexiado e vámoslo repartir a quen ten que ser nenos e nenas de Pontevedra con máis azúcar en sangre. A por eles! A por eles! Hasta los niños, vos quedarse que... Bueno. Digo, bueno, vale, que está pensando que dixo, que os reparte. Por muller. É que claro, onde se poña un caramelo ou un doce, aí non hai que os pare os máis cativos. Bueno, imos deixar que penso que sobrevivirá a Carlota Mosquera en Pontevedra e despois veremos máis de como vai a cousa por aí, que mentres tanto volvemos aquí, a este punto no que nos atopamos, porque Adela Bertolo xa visitou a Melchor, se non me equivoco, visitou tamén a Baltasar, penso que che queda un rei. Lucía, estou aquí na carroza de Gaspar. Primeiro imos falar co paxe, como se vive todo isto? Pois a verdade é que super ben, é a primeira vez que é así estática, é super ben, super animada e os nenos pasanos genial. E mira, ti tes aí caramelos máxicos, non? Podes botar os caramelos no meu caldeiro, gañando puntos. E agora sí que sí, vinde por aquí, bueno, vou quitar o caldeiro, vou falar con Gaspar, que está aquí todo elegante. A ver, Gaspar, como estamos? Moi ben. Como se sinte? Porque ves dende moi lonxe, estás agora en Galicia. Que sintes ti aquí en Galicia? Bueno, una tierra muy bonita, preciosa. Lo que pasa es que llueve mucho, pero bueno. E que che están pedindo os nenos e as nenas de Galicia? Bueno, dicen que se están portando muy bien, con lo cual cada uno pide una cosa diferente. Muchos juguetes, muchas cosas buenas. O sea que como se portaron bien, tal como dijo el alcalde, yo creo que le vamos a traer este año muchas cosas buenas, además. Pero así hay un regalo, por ejemplo, a Baltasar pídenlle patinetes, a ti pídense algo en especial. Bicicletas, a mí bicicletas, lo que más me piden. Bicicletas. Eu, Gaspar, que che vou a pedir? Felicidade para todos. Vasme conceder iso ou non? Seguro que sí, vai ser un ano fantástico, no 25. Hai moita xente e moita alegría, non si? Así mismo, Pois moitas gracias, Gaspar, estou encantada de falar contigo. Acórdate, tráeme felicidade. Mira, manda un biquiño a toda Galicia, Gaspar. A portarse ben. Que senón nada de agasallos, vale? Así mismo, así mismo. E mira, outra preguntiña que sempre quixen saber. Que che gusta comer a ti que che deixen leite, non? Deixadelle leite, Gaspar, e galletas. Ata logo, un biquiño a todos. ¡Mua! ¡Chao! Gaspar. Bueno, pois non está mal, claro que sí, ese é un clásico, seguro que lles vai gustar e que tamén lle vai encher un poquinho o bandullo. E nós dende aquí, que volveremos, que ainda nos queda falar con Melchor tamén, imos ir ata Lugo, xa din que para comer Lugo, pois a mellor é un bo lugar para que tamén fagan aí ese acopio de enerxía os Reis Magos despois da noite que lles espera por diante, non, Miguel Bandallo? Efectivamente, Lucía, as súas majestades, mi madriña, bon os caramelos, as súas majestades acaban de chegar ao Concello, andan por aquí, bueno, mirade aí, plan, ateigado de xente. De feito, é unha das festividades, unha data moi marcada nesta cidade co San Froilán. Dime por aquí, polo Pinganero, que unhas 40.000 persoas, máis ou menos, en toda a cabalgata. Unha locura. Pois, evidentemente, moitísima xente feliz, con ese toqueciño que dan estas festividades. Por exemplo, que temos... Hola, perdón, ti quen eres? Yo soy René. ¿René? Sí. ¿E quen é René? ¿De quién es René? Sí. Soy un cascanueces. Aí o temos, Soy el cascanueces de René, ¿no viste la película? Non, eu son máis de Rudolf. ¿De Rudolf? Sí. Rudolf creo que iba más adelante. Bueno, non pasa nada. Queres coller forzas?
por favor, sí. Veña, aquí imos intentar, pois, darlle algúns caramelos aos reis, pero isto está moi solicitado, de verdade. Isto é moi complicado, ve, aquí máis xente pasando. Mira, mira. Ai, sí, señor. Ole. Boa noite, señor. Imos intentar unha misión imposible, Lucía. Imos intentar falar cos reis. Non prometo nada, aquí van caramelos. Non sei, eu métome por aquí, non sei se o cámara pode seguirme, pero, bueno, temos por aquí algún rei. Hola, perdón, Melchor. No, Gaspar. Que tal, Gaspar? Como vai a noite? Pois a noite vai moi ben. Sí, non? Sí. Plan, unha mensaxe para rematar o nada. Mira, estamos ali a cámara. A ver, a cámara, vale. Hola, cámara. Cortamos. Boa sorte. Esta noite moito traballo por diante. Sí, o que pasa é que ver toda esta xente con este tempo e tal, salir a recibirnos danos moita alegría e moita masa e moitas forzas para repartir todos os regalos. Quedan moitas horas por diante. Que é o que prefires comer esta noite? Perdón? Que é o que prefires comer esta noite, que te dixen os nenos? Hombre, a min gusta moito o leite e o turrón, pero hoxe en día, esta noite en concreto, gusta máis o roscón. Pois veña, moitísima sorte, eu despido dende a cidade da muralla e vémonos prontísimo. Unha aperta. Guau, pero do ambientazo que teñen aí na cidade da muralla. Bueno, polo que vexo, aos reis gustalle que lle deixen roscón de reis. Bueno, pois non está mal, así que xa saben que se teñen un anaquiño pola casa, xe pola noite hai que guardarlo, que seguramente lles gustará encher un chisquiño o bandullo con iso. Antes, cando tiñamos convidados aquí tanto a Xisco Feijó como a Alfredo Dourado de Arroda, ou incluso tamén falou Fátima Pego con Uxía Senlle, de María Fumasa, falaron dos cantos de reis. Que importantes son manter esas tradicións que temos tan nosas e que importante é precisamente que moitos, a mellor, os que aínda non as coñezan, poidan velas un pouquiño máis de preto. Imos aló. Xa están aquí os cantos de reis! Ese día de reis, primeira festa do ano, xuntarémonos os seis. Ven prácticamente desde o século XV-XVI. É que non hai unha data definida, digamos que se perde nos tempos. Os Xixixos, aparte de ser un grupo de música tradicional, tamén nos preocupamos de manter vivas determinadas tradicións, como poden ser os cantos de reis. A cultura forma parte da nosa identidade, polo tanto, é algo que non debemos perder. O tradicional era que mozos, cuadrillas de mozos, foron polas casas a pedir o aguinaldo. Cantando toda a noite, pero toda a noite que se chegaba xa a mañá. E algo moi noso, porque aparte de ter as cancións típicas, introducían algúns oficios tradicionais dentro das propias cantigas ou personaxes das aldeas que vivían nese momento. Iban polas casas, iban cantando reis, e iban co refón e a xente iba botando viño e chourizos, basicamente eso, porque a economía non daba para moito máis. E temos que ensaiar. Ui, como ensaian e como cantan estes nenos. Os cantos de reis son maravillosos. Encántanos, aguinaldo. O aguinaldo dame igual. Estou agradecido de ir con meus compañeros a cantar. A ver, a min gustaríame unha rista de chourizos. Pero creo que eles prefiren os caramelos e os doces en xeral. Home, algunha lambetada. Mal será que non caiga. Os teles magos van para Belén, quitaron os tocos para correr ben. No pé da cabeira fai o café, e de lanza de bacario peneira de pé. Os teles magos van para Belén, quitaron os tocos para correr ben. Ai, que ben nos fixeron, entonces hai que darlle o aguinaldo. Pasade. Denolo aguinaldo, aunque sea pouco, chouriciño en medio e mitad do outro. Viva o aguinaldo e os cantos de reis! Somos pelexos, temos que marchar.
Pois claro que sí, que viva e que se manteña viva esta tradición por moitísimo tempo entre a cativada e non tan cativada, que moitos adultos tamén seguramente van gozar desta tradición, destes cantos de reis. Bueno, agora xa ven que teño un ambientazo por aquí detrás. Imos parar nada, un minutiño de nada, pero temos que continuar percorrendo Galicia, que temos os compañeiros vivindo de primeira man as cabalgatas de toda Galicia. Ademais, o tempo parece que está acompañando bastante, tocamos madeira, así que nada, non se movan que en un minuto. VIP Express, siempre das lo mejor de ti. Mantener fuera del alcance de los niños. Chega a Televisión de Galicia Hit List. Ni idea. Paso tempo. De Britney Spears. Ai, vale. Gallo Play. As imaxes en directo deste recinto feiral de Vigo, cando son as 8:15 prácticamente, e saben que hoxe son moitos os nenos, as nenas, as familias de todas as idades, por suposto, que manteñen esa ilusión, que queren vir saudar aos reis, a Melchor, Gaspar e Baltasar, que non só aquí en Vigo, por suposto, que é o noso punto neurálxico dende onde repartimos por toda Galicia esas conexións das que lles estamos a falar esta tarde de cabalgata de reis e que lles tratamos de transmitir a través das pantallas da televisión de Galicia. Hoxe, un día, unha cabalgata inevitablemente marcada pola choiva, polo parte meteorolóxico, que había esa previsión que fixo que algunhas veces se adiantara, que noutras se mudaran as horas ou incluso os percorridos, pero bueno, por iso hoxe estamos aquí. E antes tiña un cometido a miña querida compañeira Adela Bértolo, que está aquí neste recinto feiral tamén. Unha era falar cos tres reis magos, que iso, por suposto, farao, porque aínda nos falta un, se non me equivoco. E a outra é conseguir repartir o noso roscón de reis sorpresa, Adela? Amiguiños, estamos aquí con Melchor, unha maravilla. Melchor, como estás vivindo todo isto? Estou moi emocionado. Hoxe é o día dos nenos e das nenas. Para min tamén é o día das nais, porque temos que ponerle unha estatua. Levan 365 días aguantándonos e hoxe é o día de todos eles. Os nenos se han portado en Galicia moi ben, traen moitos regalos, e para min é un día moi especial, porque me enviaron moitas cartas e os profesores dixéronme que habían estudiado moitísimo. Entón é o mellor día do ano. Que ben, e mira, que regalo che piden, o que máis che piden? O que máis me piden é moitos libros, moitos libros, sobre todo en galego. Lectores en galego. Ademais, pídenme moitos aparatos electrónicos, porque nos mantemos en Galicia a tradición, pero sempre estando na vanguardia. Claro, modernidade e tradición. E mira, ti fas sempre agasallos, eu quero agasallarte a ti con algo. Mira este roscón de reis, mira que boa pinta, aí está. Este anaquiño, Melchor, vas comelo. Este produto galego é unha delicia, pero eu quería tamén decir, agora que empezamos o ano, e instar a toda a xente xoven, a todos os rapaces e rapazas, que teñen que comer moito peixe, é esencial para estar fortes. Pois xa o sabedes, cativa de Galicia, a comer peixe, que eu xa me quedo comendo o roscón. Riquísimo, Melchor, riquísimo. Está moi bo, está moi bo. Un saudiño para todos. Rico, rico. Vivan os Reis Magos. Alegría, alegría. Bueno, pois tomamos nota. Despois veremos que polo que vexo nese anaco de roscón non ia o 10º da lotería do neno. Seguiremos repartindo anaquiños a ver quen o leva, porque xa lles dicía antes que nese roscón hai premio. E nos imos ata a Coruña, Óscar Cruz, que xa estivo antes vivindo con moitísima intensidade a cabalgata. A ver que tal te atopas agora.
Aquí estamos, Lucía, en Coruña. Estamos xa a piques de chegar a María Pita, que xa sabedes que é o final da carroza, pero estamos aquí nun dos míticos trens. Hoxe temos 6 trens por toda a cidade. Aquí temos unha das ristras de 3 e temos por aquí a unha xente maravillosa. Como te chamas, condutor? Yo, Rodrigo. Rodrigo, a ver, porque nunca se fala cos condutores dos treneciños e aquí como levas todo isto? Ben, levámoslo ben. Con calma e boa letra, sabe, paciencia, levase ben. E ti non tiras caramelos, non? Tiro, algún tiro. Tiras? Hai que ir tirando pouco a pouco, porque senón tens encima do camión e non é plan. Aí está o grande de Rodrigo. Imos falar cos nenos que temos por aquí, que son os protagonistas. Hola, Galicia, dime. Que é isto? Pero como é ese berro que pegaches aí, Dios mío? Como vedes, a xente está a tope. Seguimos pasando por aquí polos trens, porque temos non só este tren verde precioso que temos. Hola, aí, nenos! Este é o tren dos nenos que berran moito, amigos, pero temos moitísimos máis. Hola, guapa, como estás? Bien. Sagúdelle aí a Galicia, esa que menos berra de todo o tren. Aí, baixiño, moi baixiño. Hola. A mellor de todas, amigos. Temos por aquí esta boliña de cristal. A ver, vos que facedes aquí? Exactamente que é isto? Pues divertir a los niños. Aí está, moi ben. E vestidos así de temática invernal. Hombre, claro. Moi ben. Las princesas de la Navidad. E de onde vides? Vos sodes aquí da Coruña? Sí. Sí. Pois aí a tope, seguide facendo felices aos nenos, porque nos seguimos por aquí, amigos. Acompañádeme a este seguinte trenesito que temos por aquí. Que pasa, amigo? Como te chamas ti? Odín me llamo. Odín? Sí. Que maravilla de nome, parece da Odisea. Sí. Que tal por aquí lanzando caramelos? Estamos genial. E xa vos quedastes antes en caramelos e todo, non? E ahora tamén. Pois non te preocupes que veñen os reforzos, amigo. Teño eu caramelos aquí para tirar. Deixadesme pasar por aquí. Sí, a ver, facesme un oquiño. Que maravilla. Ai, Dios mío, que non dou. Aquí estou coas miñas amigas. Como te chamas ti? Madiva. Madiva. A ver, Madiva, colle por aquí caramelos e podes lanzalos se queres aos nenos. Mira, como te chamas ti? Katia. Katia. E a ver, que é o que máis ilusión vos fai de estar aquí nesta carroza, neste trenesito? Pois tirar os caramelos aos demás nenos e nenas. Aí está, moi ben. E daquela, mandaredesme aí, antes de tirar os caramelos estes todos e nos quedamos aquí todos, mandadeslle un saúdo a toda Galicia que vos está vendo, os vosas nais, a todo o mundo, vale? Perriño aquí para toda Galicia, vale? Veña! A conexión dos berros, Lucía, seguimos por aquí lanzando caramelos na Coruña. Isto non para! Veña, caramelos! Lanzade caramelos por aí! Sí, sí. Xa casi me urexaron, que enerxía teñen estes nenos e estas nenas da Coruña. Bueno, claro, están a pique xa de chegar a María Pita, onde será pois ese punto final da cabalgata. E nós, o que si quixemos tamén é, de alguna maneira, pois dar información sobre quen son Melchor, Gaspar e Baltasar. Estivemos falando ao longo do programa deles, demos algunha información que o mellor, pois alguén dos que está na casa aínda non coñecía, pero o que quixemos foi facer unha enquisa a pé de rúa, aquí en Vigo, para ver que o que saben sobre os Reis Magos os nenos e as nenas. Por que se chama magos aos reis? Porque son simpáticos, porque son sabios, porque son bellos ou porque son comerciantes? Porque son sabios. Porque son sabios. Sabios. Comerciantes. Sabios. Sabios, sí. No sei. Sabios. E dende onde veñen os reis magos? De Occidente, dende Oriente ou dende o Polo Norte? Desde Oriente. Occidente. Oriente. Desde Oriente. Desde Oriente. Desde Oriente. Como se orientaron na súa viaxe? Seguindo unha estrela, unha brúxula ou seguindo os seus corazóns? Estrela. Unha estrela. Os seus corazóns. Estrela de Belén. Una estrela. Siguiendo la estrella de Belén. ¿Cultura? No. Pero unha estrela de Belén. E como viaxaban? A pé, en camelo ou en patinete? A pé. En camello. En camelo. En camelo. En camelo. Onde atoparon ao neno Xesús? No hospital, nun establo de Belén ou na casa de María e Xosé? Nun establo de Belén. Nun establo de Belén. Nun establo de Belén. Establo de Belén. En un establo. Fácil, en un establo de Belén. Como crees ti que fan os Reis Magos para repartir os agasallos nunha noite? Son máxicos. Fan magia.
fan máxica. E se ti foses rei mago, que lle regalarías hoxe en día ao neno Xesús? Una cama. Dale una camiseta. Un peluche. Una consola. Chichi. Mucho amor. Ropa porque tiene frío. Un juguete. Eu regalaríalle pinturas. Comida. Ropa, comida. Mucho amor. Una cama, una casa, amor y comida. Con que ilusión que perviva as nenas por moito tempo, como a ilusión que se transmiten tamén coa chea de actividades que teñen preparadas xa non só aquí, senón en todos os puntos nos que a esta hora, cando son as 8 menos 10 pasadas xa da tarde, se están a vivir as cabalgatas de Reis por toda Galicia, e para nós verdadeiramente é un privilexio poder contárllelo a través da Televisión de Galicia. Tamara Pérez, Ourense, contanos a última hora. Pois contamos que os Reis Magos, cos seus respectivos camelos, acaban de entrar á Praza Maior de Ourense para recibir a todos aqueles nenos rezagados que ao mellor aínda non lle escribiran a carta para escoitar todos os seus desexos. O que teño que dicir é que foi unha tarde espectacular, porque penso que máis dun ourensán ou ourensa levaron moitos ovos a Santa Clara, así que é certo que agora está chovendo un pouquiño, pero nin tan mal. A maxia dos Reis Magos permitimos disfrutar dunha cabalgata con 21 carrozas, con 21 animación a tope na cidade das Burgas. Están me dicindo os nenos, queremos falar, claro que sí. Cantos caramelos levas? No sé, como unos 120 por lo menos. 120, eu penso que nesta bolsa hai uns 340 mínimo. E por aquí estades agardando os Reis Magos, verdade? Sí. Cal é o vosso favorito? Baltasar. Baltasar. Xa lle escribiche a carta? ¿Qué? Escribiches a carta a Baltasar? Sí. Pero supoño que estades aquí agardando para falar con eles. Que lle ides pedir aos Reis Magos? Que le pediste aos Reis Magos? Que lle pides? Moitos xoguetes, verdade? Que le pediste? Un pouco tímidos, pero non pasa nada, porque con quen teñen que falar é cos Reis Magos, non comigo. Contame. Voy a salir en la televisión. Vas a salir na televisión, estás agora mesmo en directo. E todo o mundo, toda Galicia está alucinando coa cantidade de caramelos que apañaches. Como te chamas? Jason. Jason, pois mira, Jason, como estábamos no Caramelo Challenge, eu tamén apañei uns cantos, polo menos uns 2 kilos, vou nos repartir entre todos vos, vale, para despedir esta conexión desde Ourense, e repartindo máis caramelos entre todos os nenos da cidade das Burgas. A ver, collede, atención, aí vai. Aí, por aí, a ver, por aí tamén. Máis caramelos. Ahora están haciendo los reyes los primos. Pois que sorte tiveron eses nenos a topar agora a Tamara aí na Praza Maior de Ourense, verdade? Se xa levaban bastantes caramelos, pois aínda máis, un poquinho máis, así que temos que facer iso. Imos vendo como van os caldeiros de todos os nosos compañeiros e iremos repartindo nese Caramelo Challenge que temos preparado hoxe neste especial Cabalgata de Reis. Pero antes xa lles dicíamos que aínda que non se celebrou hoxe por mor do mal tempo, sí que onte tivo lugar a Cabalgata de Reis de Santiago de Compostela. E ata ali marchou sen dubidalo Fátima Pego. Pois aquí seguimos, a choiva non quita as ganas, non quita a ilusión. Aquí en Compostela, sabedes, este é a carroza da estrela que a que este ano abre esta comitiva real, e por aquí temos a xente agardando xa as portas do Obradoiro. Hola, que tal? Ben. Ilusionada xa con este, está chegando os Reis. Sí. Cal é o teu favorito? Baltasar. Baltasar, pois xa che adianto que é o último, así que ainda tes que agardar un pouquiño. E temos por aquí, porque vos non sodes tan nenos, No. A ver, pero igual tedes un rei mago tamén favorito. Sí, Melchor. Un xopes Melchor. Sí. Bueno, pois venche aí xa, non te preocupes. E mirada quen teño por aquí. Pero ti, que tal? Non serás algo grandiña tamén para esperar polos reis? Eu a ilusión manteño, para min sigue sendo a noite máis especial do ano, espero que siga sendo así por moitos anos. Leti da Taberna, un placer terte con nós. Moitas grazas por acompañarnos. Como se vive? Xa cando eres adulto vívese de outra maneira, pero tamén ten a súa parte especial, o que ti dis, non? Eu sigo vivindo con moitísima ilusión, sigo deixando que escriban a carta por min, sigo guardando o meu desexo
desexo que espero poder compartirlle agora ao rei en persoa a confidencia e ca mesma ilusión e ca mesmas ganas que cando era pequena. E cal é o teu rei mago favorito? Porque todo hai que ter un favorito, non? Porque estes dos tres é así como, non, hai que tirar por un. O meu é Baltasar desde sempre, dende sempre. E xa respañaches moitos caramelos? No, a verdade que os fun deixando para os nenos porque ademais hai xente que ven moi preparada con paraugas, ven con moitísima infraestructura, bueno, como te vexo a ti con caldeiro. Nós, porque nós estamos co caramelo challenge, mira, mira, mira aquí. Como vou ter eu nada, se xa o temos pero todo? tranquilidade, ensino aí, tranquilidade porque despois... Ui, queres bailar? Aquí, tiramos por aquí. Ai, casi pillo, Outro, ui, casi. Aquí, tirademe aquí. Aquí, aí, ao caldeiro. Ui, o meu caramelo challenge. Vou ganar. Leti, ai, imos a disfrutalo contigo. Ti tamén o estás compartindo nas túas redes sociais, nas redes sociais do Concello de Santiago. Tamén. Así que, para que teñades outro punto de vista, tamén despois quedaranos por aí pendurado nas redes todo o que viches ti hoxe aquí da cabalgata de Compostela. A miña ilusión, o secreto sí que non o vamos compartir, ou o desexo, ou a petición, e a ver se se me cumpre, que eso queda para cada quen. Moitísimas grazas, disfruta moito. Grazas a vos. E nos quedamos aquí disfrutando e apañando moitos caramelos. Pois moitísimas grazas, que maravilla, é verdade que choveu bastante nesta cabalgata de Santiago de Compostela, pero polo que vexo Fátima Pego non perdeu nin a actitude aí, esa ilusión que ten sempre, nin ese sorriso maravilloso. Bueno, nós temos algo moi importante que resolver aquí neste recinto feiral de Vigo, onde estamos celebrando a cabalgata, porque Adela Bértolo leva ese roscón de reis con ese 10º da lotería do neno agochado en algún cachiño. Eu debezo por ver a ver se alguén o leva, se ten esa sorte de coller o anaco premiado. Yujú, Lucía, estou aquí co roscón e moi ben acompañada, como sempre. E quen será o gañador do 10º? Quen sabe? Vou buscar por aquí. A ver, por aquí non, por aquí non. A ver. Ah, mirade, aquí hai un grupiño de señoras moi riquiñas. Hola, que tal, chicas? Como estamos? Bien, viendo aquí os Reis Magos. Mira, explícoche, estamos aquí nun concurso do roscón. Dentro dun anaco deste roscón hai un 10º. Entón, ti tes que elexir un anaquiño, decirnos por que elixes ese anaco e a ver se está o 10º dentro. A ver. Xiro un pouquiño, a ver. Queres xogar? Sí, non? Veña, sí. 10º de lotería. Do neno. Veña, elíxeme xa. Temos pouco tempo, pero non te quero meter presión, pero a ver. Elíxeme hai un anaco. Trozo vermello, que é o que máis o meu color favorito. Non me acordo qual era, o teu, non? Ese? E por que o vermello? É o meu color favorito. Aparte de ser o color do Nadal, tamén é o meu color favorito, vermello. Que maravilla, a ver. Pero, miña nai, este trozo é moi grande. Se non queres comelo, podes partilo, a ver se está o 10º aí. Compartimos un poquinho. Veña, ti arranca de cuajo todo. Eu creo que pode ser a sorte, non pode ser. Para ella. A ver, ti es naca aí todo aí. E aquí hai algo. Que me dis? Mi madriña. Tinche aí sorte. Es esto. É ese. Ai, mi má, abre. Que ilusión, Dios mío. Veña, forte aplauso que tocou o 10º. A ver, hai que emoción. Está moi nervioso, non pode nin abrilo. A ver. Tes que ensinar o número a cámara. A ver, 5, 1, 3, 9, 7. Parezco unha nena de San Ildefonso. Non sei como cantan os nenos de San Ildefonso. Que tal, estás contento? Pois sí, moi contenta, moitas gracias. En bo regalo de Reis. Claro, pois mira, un biquiño para todos, un biquiño. ¡Wow! ¡Ata logo! ¡Felices Reis! ¡Felices Reis! Bueno, que sorte tivo, ata lle deu sorte ese vermello que colleu. Bueno, pois a ver se mañán no sorteo pois ten tamén sorte e resulta premiado ese número que bueno, pois tivo ese que coller nese roscón de Reis. Agora, se non me equivoco, visitamos a Coruña. Pode ser onde está Óscar Cruz. Xa non nos dá tempo, mima. Que pena isto non poder ir ali a ver como chegaba a Praza de María Pita, pero que sí queremos facer
pois que o mellor non conseguira ver o programa dende o principio, escoitar, ver algúns deses pequeniños momentos, deses momentos bonitos que tivemos hoxe neste programa especial Cabalgata de Reis, que xa lles digo, vivimos dende aquí, dende Vigo, vivimos tamén dende Ferrol, dende Lugo, dende Pontevedra, Ourense, A Coruña. Non tivemos hoxe ningún minuto para poder parar, porque a verdade é que a ilusión estivo permanecendo presente ao longo de todo o programa. Bueno, xa están vendo aí todas esas imaxes que temos preparadas. Tamén lles digo que estará seguramente, se non están vostedes atentos aí nas súas vilas e nas súas cidades, a piques de rematar todas as cabalgatas, que é o que nos toca a partir de agora. Portarnos ben, os peques e peques da casa que tomen nota, que se deiten cediño, e seguramente se hai algún desexo que teñan que lanzar ao aire, pois que o lancen neste momento xa, que non perdan pé. E ben, e dito isto, o que sempre pedimos nós seguramente será compartido para moitos os que nos estean vendo a través da Televisión de Galicia, que é moita saúde, moito amor e tamén pois moito traballiño, que iso sempre ben. O que tratamos hoxe de transmitirlle neste programa especial Cabalgata de Reis é precisamente iso, a ilusión, que non se perda nunca. A través dos ollos dos nenos, a ilusión vívese intensamente en toda a familia, ben seguro. Dende aquí damoslle as grazas porque vivir con nos esta Cabalgata de Reis e sobre todo que vivan esa ilusión esta noite. ¡Mua!